Benvidos e benvidas a Oito Miradas. Levamos a 4 programas. Hoxe é o noso cuarto programa. Imaginade por un momento que mañán abrides os ollos e non vedes absolutamente nada. Imaginade que quedades sin visión para sempre, que quedades cegas para sempre. Este é o caso da nosa invitada de hoxe, Carmen Lorenzo, que cando tiña a idade de 36 anos quedou cega. Benvida, Carmen, hola, como estás? Como estás hoxe? Ben, de momento ben. Nerviosa non estou de momento. Cantos anos tes agora? Teño 79. 79 anos. 79 anos. E xa levas uns cuantos xa Luchando. sin... Fixo 20 o 17 de febreiro, que me operei. Contanos, Carmen, antes de entrar en materia, porque sí que nos interesa moito, tanto a xente que nos escoita, que nos ve, como o noso público que temos hoxe aquí, o alumnado de... Que curso era? De... Segundo da ESO, do Instituto de Ensinanza Secundaria de Terras de Soneira. Contanos, donde nace Carmen Lorenzo? Donde naciches, Carmen? Nazo en Vimianzo, calle Tedín. Bueno, aí tuve hasta os 12 anos, que fun... Hasta os 12 anos estuve aí. E depois fomos para as Casas Baratas, non sabes onde queda as Casas Baratas? No Sortidor, ali arriba. Sí. Meu pai comprou ali un piso, fomos para ali. Estuvemos ali, bueno, hasta que me casei. Caseime aos 20. Casaste estes 20 anos? Aos 20 anos. Entonces... Mira, contame, Carmen, ti cando eras nena, na tua infancia, bueno, cando te mudastes de Tedín a este novo domicilio das Casas Baratas, como ti dis? Pois non me acordo o ano, pero tiña 12 anos. Tiñas 12 anos. 12 anos. A túa vida hasta os 12 anos, en que consistía? Ibas á escola ou traballabas xa? Sí, empezamos a traballar. O meu pai era enterrador naqueles tempos. Ah, teu pai era enterrador. Entón eu levaba a meu pai, levaba sempre a estudarlle, que era máis... A que máis lle gustaba que levara, que fora eu con ele, non? Entón, cando non había nichos, que ahora hai nichos en todos os sitios, pero aquela non había que enterrarse no suelo, nese cementerio. Entón, claro, ese cementerio non, que fixeron novo, agora ese é novo, pero antes, cando era na iglesia de Vimianzo, aí xusto na iglesia era. Entón, o meu pai tiña que, claro, enterrar, e dixeme, ven comigo e súdame. E fui a súdar, que foi unha que máis despois. O sea, cando ti eras unha nena, axudabas o teu pai, que era enterrador, a enterrar... Eu a enterrar nada, eu a caixa nada, máis que facer as covas. Ah, vale, acabar? Sí, acabar. Sacarlle a sudar e sacar a terra... Pero ti eras unha nena, non? Pois era, pero eu como o meu pai axudaballe. Meu pai teria daquela, pois non sei, pero morreu 70, así que máis ou menos, bueno, xa era un home. Pero despois cambiou de traballo, Eso foi solamente unha temporada boa. Bueno, alguén ten que facelo, claro, a ver. Exacto. Entón, ele dixo, e nós éramos 7 fillos, Erades unha familia bastante numerosa, pois. Sí, 6 mulleres e un home. 6 mulleres e un home. Eu estamos 5 vivas e unha xa morreu. E quen vivía nesa casa de Tedín? Quen vivía? Quen estabades? Aí estábamos a miña abuela, a abuela paterna, que foi de Braño, a de miña nai, e de meu pai foi de Vimianzo, daqui, nací daqui. Entón estivemos aí, bueno, moitísimo tempo, aí en Tedín, hasta os 12 anos, que eu tiña 12 anos, e as outras eran máis vellas que a min. Entón fomos para a Torre, para as Casas Baratas. Mira, que nos interesa moito o tema de que nos resulta superinteresante o de que teu pai dedicabas a ser enterrador, non? Sí, enterrador. Ti axudabas a quitar a terra dos... A quitar a terra. E cando viña un enterro, por exemplo, pois dixeme, bueno, mañán tens que me vir tocar a campana, e iba a tocar a campana. Ah, ibas tocar a campana? Sí, toquei a campana moito. A campana durante a ceremonia do enterro? Como, por exemplo, agora, non sabes? Mas cando é repinicar, cando morren, o meu pai estaba un cordel aí, e aquí as campanas estaban aquí, e outra aquí. Eu con esta man tocaba unha, dos, e esta estaba bien, a grande, non sabes? A do medio. Sí. Entón estuve así moito tempo, hasta as 14 anos, xa tiña 14 anos, Depois eu non quería estar máis nese choice, a meu pai deixou, Entón, o meu pai, desde que tiña eu 13 anos, máis ou menos, xa non quiso, empezou a traballar na estación do coche de línea, pero aquí en Vimianzo. Sabes, os transportes de Finisterre? Sí. Pois ele era o que collía aí as cousas, os paquetes e todo, estuve aí, hasta casi toda a vida. Hasta que, ao largo tempo, pois direiche, seguido estuve aí. Entón, pois,
Nós xa non pagábamos no coche de línea, por exemplo, íbamos a Coruño ou así. Ajá, tiñades aí Todos un gratis, sí. pequeno enchufe aí, Sí. Bueno, non, claro, se traballaba por ele ser- ali, non era claro, enchufe, por era cuestión de política de empresa, non? Exactamente, sí. E despois, meu pai, como madrugaba moito, levantarse a 6:30 para coñer o coche de línea que era de 7 da mañá, pois non nos podíamos mover un ruido, non, porque tiña que madrugar, entonces el dormía a siesta. Iso era como ando rapaces, Dormía a siesta. Sí. E esa siesta era sagrada, non se podía Sagrado. facer ruido aí. Ata non podíamos lavar os platos. E que os fillos de agora non facemos así, pero bueno, non fan así. Entón, nos tiñamos pena, claro, non podíamos lavar os cacharros. E dicimos, nos sujar non íamos sujar moito, tampouco, de sujar pouco éramos nós. Non éramos. Porque tiñamos que traballar, todos empezamos a traballar, moi novas. Tes algunha anécdota así curiosa sobre algunha cova que tuverades facendo ou algún traballo de entrenador? Que cousas curiosas nos poderías contar así? Pero eu entraba, o sea, cavaba, pero non entraba, entendes? Xa, vale, ti cavabas, claro. Cavaba. Eu axudaba a meu pai, porque o meu pobre non daba feito, tiña que facer para as 24 horas en terra. Eu pasado a mañá, por exemplo, mañá. Entón, tiña que facer a cova. Entón, eu dixía, bueno, sacoche por aquí, e ele cavaba, ele picaraña, picaba eu sacaba a terra coa pala, para fora. Para fora, e depois hai que tapar. Dentro do covo? Ti estabas Eu dentro do covo? dentro non entrei, Vale. Era a entrar, entraba ele. Solamente lle quitaba a que máis picaba ele, para que eu lle axudara un poquinho para que ele non se cansara tanto, non? Sí, porque é un traballo moi duro, non sei se os nosos espectadores probaron a facer unha cova profunda na terra, pero... É duro porque era campo. É campo, está duro, e hai que usar a picaraña, como ti dis, a pala... A pala, máis todo iso. E os brazos. É ter, sí. É o lombo, É o lombo, non, daqueles anos, que me debe ter os anos, daqueles anos, pero bueno. Gustaría che volver aqueles anos, sí? Sí. Non? E para mí era unha alegría. O seu cura non che pagaba nada, o cura non terra. Que lle daba un poquete de carmenos. E para mí era como se fora unha cousa máis importante naqueles tempos. Claro. Fama nunca pasamos, pero sempre era outra crise que non era como agora, E a tua nai a que se dedicaba? Miña nai dedicábase a casa, mas panillaba. Panillaba? Era panilleira, sí. Había moita panilleira por aquí, daquela? Ya que había moitísimas. Vendían as labores? Vendían labores. Há unha que se chama celadores, que estaban na cruz. Vendían o labor, e dese labor ganábamos. Teñenme contado que panillaban hasta altas horas da madrugada, toda a noite. Sí. Había casas que estaban, xuntábanse unha tropiña derse a todos, aí, e panillaban todas. A conta do panillo iban ganando. Iban sacando un peso para poder tirar para diante. Para animarlle ao home, claro, xudarlle. Entonces, claro, estábamos así. E mira, se erades 7 irmáns, non? 6 mulleres e un home. E ibedes todos a axudarlle ao traballo do teu pai ou ibas solo ti? Iba solo eu. Ibas solo ti? Solo eu. E por que motivo? Por que motivo? Porque eles non tiñan, eu que sei, non eran capaz de ir. Unha xa tiña medo. Xa non quería ir ni ao cementerio. Sí. Porque fomos, mira, por exemplo, a máis bella, xa hai que casouse aos 20 e pico de anos. Esa marchou, foi a primeira que marchou da casa. Que marchou, casouse e vivía en Tidín tamén. Entón, despois, nos quedamos, despois, somos todos, pero repetimos, unha traballaba nunha casa, nos, había un bar de Desiderio, que antigamente era así, ali onde é o Castillos, entón, mi irmán, outra irmán, foi para ali traballar, de camarera, para axudarlle a dar de comidas, que daban comidas. Entón, foi así, despois eu, claro, despois eu non quería seguir nesse traballo, Que terías? Cantos anos terías? terías? Tería desde 12 anos hasta casi 14. Hasta casi 14 anos, sí, 14 anos. E despois xa non quixen seguir. E cando estabades facendo ese traballo, estabades calados ou estabades falando así, distendidamente? Sí, incluso canturreando e silbando, así, ou que? Sí. Bueno, despois este cementerio tirárono. E meu pai foi acabando ali de acabar as copas e tal, tuvo que levantar os mortos que había moitos no cementerio. O cementerio que había mortos. O sea, houve que sacalos? Houve que sacalos para facer o cementerio. Fixeron primeiro os nichos da volta todos. Primeiro de baixo, depois o de arriba. Vaya. E tocoulle ele, o sea, tuvo que facelo ele? Claro. A ele, depois houve máis que lle axudaban, non sabes? Si é unha xente. Entón, ao facer os nichos, xa non houve falta de facer, porque así hai poucos enterrados no suelo. Hai nichos feitos no suelo, pero non hai, non sabes? Entón, aquela era no cementerio, debía que sacar todo, que era mesmo na iglesia de plaza. A iglesia antes non era entrada por aí, era por abaixo. Por atrás. Sí. Onde estaba o parque. Sí, certo, sí. Exacto. Acordas tedes? Non me acordo eu, pero sí que xa me teñen contado que a entrada estaba por aí, sí. E despois aí aos 14 anos,
Eu, claro, axudaba a meu pai, pero xa non era o mismo. Iba a axudar ali cando xa non era o mismo porque mantido, que non se chama mantido é de Carnés. Ajá. E tratou os cementerios. E depois o meu home foi a facer a iglesia, xa che cambia para a iglesia. Ajá. Cando fixeron aí. Entón cambiaron o cementerio para a entrada para arriba. Ajá. Agora está para arriba. Entón eu, despois, claro, daquela xa non traballaba eu, xa non ia a ningún sitio, non? Xa empecé a traballar na casa de Lorenzo. Ajá. Ese aí, que tuve 30 anos aí traballando. E mira, daquela vamos retomar aí a ese momento no que ti te mudas de Tedín para o teu novo domicilio, non? Aí máis ou menos 12 anos ou así, non? Máis ou menos. E ali había xente vivindo. Eu traballei na casa de uns que chamaban cine, facían cine, antigamente. Hai cine? Si, había cine en Tedín. Proxectaban películas en Tedín, había un cine, non? Si, había cine. Entonces, E claro... o cine tiña sonido tamén? Si, había películas, que era onde fomos nós. E que películas poñían? De Sara Montiel, de Carmen Sevilla, moitísimas películas, Que moi guapas esas mulleres, moi boas actrices, non? Sí, moi actrices, E cantantes tamén. Bueno, non sei se Carmen Sevilla cantaba. Cantantes non, bueno, si, algunhas si, películas que facían, non sabes? Sí. E pois como Manolo Escobar tamén, Ajá. tiñan películas. Xuntábase moita xente vendo esas Sí, películas. que a moça da nosa era esa. Paseando arriba e abaixo pola carretera, non había máis vida que esa. Non había outra cosa máis que esa. O fin de semana. O fin de semana, claro. Era sempre o sábado, o cine. Entón, o domingo xa non había. Pois o domingo, xa empecé, xa sabes, te que facer o catecismo, tal e cual, fixemos todo, bueno, eso, de rapaces. E despois, oito lavar a boca un pouco. Sí, mira, non te preocupes, espera, abrocho a botella, e agora, deixo a botella aí, na tua man, mira, tela na tua man, tela aquí, ves? Esta é a botelliña, vale? Xa está chea, Está chea, leva a boquiña así, no, está sin tapa, que xa xa quitei eu agora. Tranquila, sí, non te preocupes. Sí, collucha e pousucha aquí, vale? Cando ti avísame, cando queiras. Está. Douche. Gracias. Vale, o sea que... mira, ibas á escola? Sí. Fostes á escola sempre, sí? sempre. Todos os días ibas? Sempre hasta os 14 anos. Ajá, porque moita xente así da túa generación contame que os días de chuvia iba, pero os días que non chovía tiñan que traballar na leira, no campo e tal. Nós non tiñamos nada de leira, non. Vivían nas casas baratas, pero non máis que pisos, non sabes? Nós íbamos sempre a traballar as casas, por aquí de Vimianzo, non sabes? As casas. Por exemplo, a miña irmán foi a un bar, eu empecé a lavar a roupa de Lorenzo, tería 14, 15 anos, por aí tería. Todas as túas irmáns se foron colocando así en diferentes traballos. E o teu irmán? O meu irmán, non, como o irmán, marchou, bueno, era novo, fui ao servicio pola Marina, e fui voluntario. A mili, vamos, ao exército. Ao exército, claro. Entón, despois veu, e foron para Alemania, marchou para Alemania. Fui para Alemania? Fui para Alemania, estuve en Alemania moito tempo. Pero antes de traballando eso, ali el foi chapista, ele era mecánico, vale. traballaba con o meu cuñado, que casou con miña irmán, que é de Costa de Vallo. Pero vivían aquí en Vimianzo. O sea, emigrou a Alemania, como tantos outros, non? Exactamente, como todos, exacto. Sí. Eles fueron a Alemania, e a muller tamén, que a muller é de Corcovión. Fui de Corcovión. E mira, cando eras nena, claro, tiñas 6 irmáns, que tiñades xogos así para xogar entre todas? A Mariola. A Mariola. Sí, a correr con el pañuelo. Ir correndo con el pañuelo. Erades moitos nenos aquí en Vimianzo? Oi, eran moitos, Había moitos, sí. Sí, tenía un montón. Sí. Moitísimos, ainda vimos moitísimos. Moitos a morreron, Que habría? 100 nenos en Tedín? Ai, non, pero 50 veía. O sea, non hai nin 5. No, ahora non hai nadie, porque marcharon e emigraron moitos. Sí. Moitos máis foron para Inglaterra, estiveron en Inglaterra, por exemplo, e xa non estaban aquí, xa marcharon de novas para lá. Entón, as múas a casou alá, e precisamente van visitar sempre unha que está alá, e de meu tempo, máis ou menos. Entón, foi así a vida toda. Así que os teus pais vivían, o sea, vivíades todos xuntos, os teus pais e máis todos os teus irmáns e máis ti, non? Todos xuntos, sí. E que recuerdos tes así Teño recuerdos dos teus pais? Como eran eles? Mira, a miña nai, había aquí un carrenteiro que chaman Pepe do Pesco, e a miña nai dedicábase, despois non me chega nada de panillo, para manternos a nós, limpiaba os callos. Os callos, para levar por exemplo, o bar de Desiderio. Refíreste ao vientre das vacas? Das vacas, exactamente. A malas pés, as patas, tamén se dedicou a eso. E a miña nai, axudábame a nós. Sí. Porque había que limpiarlos e depois había que repasarlos sempre en agua limpia. E tiñen que ir limpiños como se fora vapote. Claro. Limpiños, non? Entón, as irmás, entre as súas e outras, axudaban a miña nai. Que meu pai estaba na coche de línea, xa traballando, non? Daquela. Entón, xa saltara para o traballo, ese. Entón, estuve moitos anos. Entón, nós facíamos eso.
E depois íbamos levar, tiñamos que levar a, por exemplo, unha casa chamada Casa de Enrique, que é onde é a estación Os, onde coche de línea, onde paran aí. E outra era de Chiderio, onde está o Castillo Os, o Castillo para o bar. Entonces era unha fonda, e daban comidas e todo, e os callos iban ben, e nós limpiábamos, e todo limpiño. Entón, despois, xa empezamos a traballar, xa por fora, xa deixamos da casa. Xa empezamos, eu xa tiña 15 anos, por exemplo, e xa empecé a traballar nesta casa, quero che dicir, vamos seguindo así, porque depois de chofar pouco chofábamos, tiñamos que chegar a casa e facer os deberes, facer o traballo, facer as camas, facer todo, desde pequenas, Todo. Miña nai non se dedicaba máis que a panillar. Primeiro panillar, sempre. Sentábase pola mañá, nós facíamos todo. O sea, que vos colaborades na casa desde... Non quedaba máis remedio, erades moita xente e había que arrimar o hombro, non? Claro, moitas mulleres, moitas irmáns. Menos a máis bella, casou pronto, e fui co Costa, que era un taller. Fui para o taller. E entón estivemos así toda a vida, traballando. Acordaste de algunha travesura que fixerades así de pequenas? Hasta non tuvemos tempo. Non tuvestes tempo para travesuras, verdad? Travesuras, non. Para carnaval, por exemplo, me acordo unha vez que me puseron medo que viñan, íbamos a 3 irmáns xuntas. E había un curro así para arriba. Había que pasar para baixo por un curro para a parte de atrás, do monte, así, dali, entendín. Que era antes do cruceiro. A esta man esquerda. Si sabes que carretera ten. Sí, sei ben. Exacto. E entón, viñeron unha manada deles máis vellas que nós, que usaban no outro mundo. E viñan con horquillas, e con iso, non? E nós, ca cara tapada. E nós, bueno, iso foi un medo máis grande que viñen eu, máis miñas irmãs. Iso en teoría que era unha broma? Era unha broma tonta, porque para nós foi... As bromas de antes, non? Aí, veña, sí, vamos a encapuchar aí con horquillas aí a... Para poñerche medo, non? Entón, nós escapábamos para casa. En vez de ir para a plaza, para Vimiantes, para aquí, íbamos xa para casa, volvíamos para casa outra vez, non sabíamos, con medo que tiñamos. E pero depois non, depois xa fomos confiando en quen era a persona, que che botaba medo, e xa non lle tiñamos medo, xa facíamos nós, por exemplo, o carnaval, xa facíamos todos juntos, era xa máis nós. Salíamos e íbamos hasta a plaza, andábamos por Vimiantes, por aquí adiante, por a plaza. Disfrazada? O sea, había disfraces en carnaval, sí, non? Sí, había. De que ibades? Recordas de que ibades? Mira, de Calleja. De Calleja, iba, o que tiña con que comprar, o que non tiña iba vestido de roupa, aunque sea das nais, dos pais, non? Roupa, mira, falando de roupa, unha pregunta que tiñamos aquí, que xa fixemos a algunha outra invitada, no voso armario, bueno, imagino, claro, a ser tanta xente, habría un armario para todos. Para todos, sí. No voso armario, canta roupiña tiña desde nenos? Aí tiñamos, porque facías aquel vestido e tiña que respetalo para os domingos. Había un vestido para os domingos? Para os domingos, aqueles outros para diario. Pero para os domingos tiña que ser aquel. Era o vestido máis lujoso que tiñamos. Entón, o día que tiñas que ir, por exemplo, para a Semana Santa, facíanche un vestido e tiña que ter sempre con cuidadinho para que non manchares. Claro. Para estar sempre, para salir. Entón, claro, a nosa ilusión era ir limpios, que non nos gustaba nunca, non? Acordaste do color de algún vestido que tuveras? Tuve un que foi verde, e tiña para baixo un volante, e tiña todo lixadiño de tablas. Así como se foran tabliñas. E manguinha larga, porque xa non levábamos chaqueta. Era verde? Verde, cuns cuadritos. Entón, a nós íbamos, bueno, como se fóramos á mellor festa, íbamos a ir á plaza, non máis, Entón, claro, estábamos así sempre, e despois, ao largo tempo, xa nada que xa non, sabes, non había... Nós, a verdad, pouco tempo teníamos de andar a calle, porque tiñamos que viña nai, tiña que traballar, nós tiñamos que estar ou facer camas, e nós vivíamos, dormíamos, tiña unha habitación, era grande, tiña 4 camas, 2, 4, 6 e unha 7, era meu irmán. Pero mentes era pequeno, Despois, nas casas baratas non, que xa había 3 habitacións, nunha habitación eran nós, 2, 4, 6, 7. A 7 xa marchara, a miña irmán xa marchara e xa casara, a máis bella. Entón, que son moi nova. Entón, meu irmán era un home. Claro, nós non podíamos estar con meu irmán. Entón, meu irmán tuvo unha habitación que era máis pequena, usaba meu irmán... O teu irmán tiña unha habitación para el solo? Para el solo, claro. E o resto compartíades aí como... Apilábades vos como podíades, non? 2 en cada cama. 2 en cada cama. E como éramos 6, e meu irmán 7. Entón estivemos así. Pero había unha cama que era máis grande, e estábamos 3, porque non cabíamos máis. Habitacións, eso foi nas casas baratas, Entón xa non había máis habitacións, 3 había. E a máis grande, 3 camas. Estábamos, en unha estábamos 3, en outras 2, éramos 5 mulleres. E depois a outras a marchar e a casar, E mira, como era un día normal na vosa vida? Por exemplo, refírome, como despertabades pola mañán? Tiñades un despertador ou iban aí os vosos pais? Xa meu pai nos dixe, a tal hora
Estaba para o reloj, claro, tiñan un despertador, deses que había encima, non? Sí, de campana, non? E dicíanos el, a tal hora levantados que tua nai ten que se poñer a panillar. Nos levantámonos, todas. Cada unha iba, a que tiñamos que ir á escola, íbamos á escola. E ti ibas á escola Iba á escola, bueno, a que lle tocaba iba, non? exactamente, claro. Que ibas á escola de aquí a este colegio de Vimianzo, o colegio? No. Era unha escola, unha vía na Tosa, as da Tosa non vían aquí. Eu iba á Torre, nós caí na Torre, ao lado... Sí. Enfrente, bueno, pues Enfrente á piscina, non? Ou por aí? Exacto. Aí había... E aquí abaixo, aquí onde íbamos á escola, onde tirei eu enfrente, onde está esa, que non sei que... Espera, se vou dicir onde... Enfrente á calle que vai para lá, para Treseric, para lá, para a plaza. Era unha escola que se chamaba a escola. Viñamos aí a escola, esa escola. Entón, a nai da miña jefe, que fui a de Lorenzo, era mestra. Vale. Dona Lola. Erades moitos na escola? Oi, éramos 30 ou máis, Entón, íamos homens e mulleres. E a profe portábase ben ou... Si, era unha maravilla. Non pegaban, non? Non. Porque había naqueles tempos había profes que... Meu irmán, sabes, pasou canutas, Por qué? Poñeche dos rodillas. De rodillas, Nas arenas, nas para areas. castigarche. Sí. Pero o meu irmán non era por dicir, pero ele nunca lle peñou. Pero os compañeros moitos, un era o Sakura, que está na Coruña, eran todos compañeros así moi unidos. Sí. Entonces, claro, iban sempre xuntiños, e claro, non pasaba nada, pero eles depois a cambiaron, que tuveron onde estaba a farmacia de antes, non sabes, aquí arriba. Era unha escola dos nenos. E ti hasta que edad estudiastes, Carmen? Hasta que acabei o que había. O que había, non? Era só un libro. Ese libro tiña que facer todo. Vale. Non hai como libros, non. Que tiña todo. Un libro gordo xa facías todo. E despois tuvestes ocasión de seguir estudiando ou xa non había máis oportunidades? Non, máis oportunidades, non. Tíamos que carnar para comer, e depois eu marchei polo mundo, pero non fui para... Pero ti cando marchastes polo mundo xa estabas casada ou fostes sola? Sí, casei. E mira, contanos unha cousa, porque casasteste bastante pronto, non? Relativamente pronto. Cantos anos tiñas? Cando o meu home fixo a iglesia, que foi esta, Sí. xa fui o meu home, conocí o meu home, porque cantaba moito, eu viña a Vimianzo, da Casa Baratas hasta Vimianzo, todos os días, a dar un paseo. E sempre me cantaba a canción de Manolo Escobar, María del Carmen. Non, esa canción. Sí. Pois eu namoreime dele aos 17 anos. Aos 17 anos, porque el estaba na iglesia, no campanario, sí. Eu facía o campanario de arriba, fixe todo. E desde ali víache, Víame. e xa se poñía a cantar. Xa se poñía a cantar. Entonces eu, esta me daba vergonza moitas veces, porque me daba raiva. Todo non se enteraba cando iba, porque me estaba cantando. Cantaba moi alto. E dixe, Dios mío, esta me dá rabia, todos os días a plaza. E que dixestes, mira, se parece a cantar, estou contigo, Si, dixenlle un día, non me chames, nunca me cantes esa canción de Manolo Escobar. E toda a vida de Manolo Escobar gustaba a mí, dixe. Que ben. Entón, el fixeron unha iglesia, un irmán del que iba e non morreu de casualidade. Que aí nesa iglesia, facendo a iglesia. Sí. Era pedra por pedra, claro, eso era subir as pedras... Sí. A pedra ven de Porriño. Tiñas monedas, non sabía. Sí, a fachada. A fachada, sí. Vale. Porque cambiaron da lá para arriba. Sí. Entón, meu home fixe a iglesia. Xa fixeron os nichos... Cantos anos tiña el? Pois cando empecé con el? Sí. 18 anos. El tiña 18 anos? 18 anos. E de onde viña el? De onde era? Era De Matío. De Matío, de aí ao lado, de cerca de Traba, non? De Nande, sí. San Simón de Nande. Vale. E viña a traballar aquí e iba a casa ou xa dormía aquí? Non, dormía aquí en Vilar, chamalle Vilar. Vale. Porque de cara non era como era. Dormían no medio da palla, Dormían onde podían, claro. Onde podían, que viñan, os pais non eran ricos. Traballar, comían o que houbera, se había, non? Comían touciño que eu, o meu corpo nunca fui, pero eles sí, comían, porque non tiñan a traballar. E non tiña gaño de comer. Así que ti enamorastes dele nese momento, non? É unha forma moi bonita. Recordas con cariño ese momento, verdad? Sí, moito. Entón, el, claro, despois el, claro, os meus pais, e para dar un bico, mi madre, 6 meses, sin dar un bico ao meu home, 6 meses? 6 meses, miña nai vigilándome da ventana, e eu diante da cera. E os dous, claro, con unhas ganas de darvos un bico terribles, claro. Bueno, entón, sempre dicía, había un monte ao lado, non sabes? E dicía eu, dime, temos que dar un bico. Non, vas buscarlo aí a monte do Panedeiro, E dixeme, pero vamos estar así tanto tempo. Pois tivemos 6 meses, se digo mentira que non chega a casa. E dixeme, bueno, pero eu estaba tan tonto por min que xa non sabía que facer. Bueno, pois vou aguantar. Aguantou, Aguantou. Por desgracia, despois, tuvo que marchar para o servicio. E entón xa me deixou que quedara por el. Que daquela
Eso duraba un ano, mellor, non? Ano e medio. Ano e medio. Ano e medio, tuve, sí. Ano e medio. E fui para Sáhara. Primeiro fixo a... Fui para o Sáhara. Para Sáhara. El fixo a instrucción en Córdoba. En Córdoba. E depois de Córdoba, pasaron para Sáhara. E dará tuvemos cartas que non había teléfono, naqueles tempos, non había teléfono. E escribíamos sempre. Conservas esas cartas ou non? Aí non creo que rompín todas. Creo que non, cambiamos de casa. Que vos contabades nesas cartas? Se pode, así, sí. con cariño, Pois sí, con cariño. Pois sí, que estaba enamorado de min, que quería casarse comigo, xa me dicía daquela, Cantando, sí. Esa estuve casi sempre por él. O sea que... Xa non conocía outro home. El propúsoche matrimonio a través das cartas? Ou antes xa che dixera, xa che comentara algo? Non, xa me comentara antes. Ahora outro servicio, pero ti non me busques outro, porque eu non vou buscar muller tampouco. Entón estábamos así. Entón mandoume unha carta de Córdoba, bueno, marcho, teño moita pena, non poderes verche, pero xa me trasladan para lá. Que tempo, o sea, como cambiou a cousa? Hoxe en día, cos móviles, pois... Os móviles, si, pero daquela todo, cartas e todo. Antes esperastes un ano e medio para volver a vervos. Inteiriño sin vir aquí, nada, Escribíades vos cartas cada semana, cada mes, ou... Si, eu acordome que había, Dios me perdón, había unha lavenderiña que nos pasariños que andan e dixía, bueno, os vou ter carta, dixía, cando había a lavenderiña esa, que certame tamén que eu estaba todo contenta cando había a lavendeira. Pois sí, tiña carta. Que bonito, que bonito. É que ilusión me fa. Claro, estabas deseosa, esas cartas eran a vida para ti, non? Para min era unha alegría, Dios mío. Porque eu tiña interés en el tamén, en min. Claro. Entón xa tiñas aquela idea de, ojalá chegue a ser un matrimonio, como todo o mundo. Xa íbamos con esa idea, non sabes? E ti recordas, despois de que pasou ese ano e medio, recordas o momento no que o volvestes a ver? Cando veu, trouxe un transistor, así, co dediño, de regalo. Unha radio? Unha radio, sí, unha radio de lá. E mandábame fotos de lá, porque lá traballaba de canteiro. Tamén, porque como era canteiro, fui canteiro toda a vida, desde rapaz. Entón, ali facían así, barracas para os soldados. Claro. E el tamén tocaba. El traballaba neso, non? El traballaba neso. Estaban dos patacóns, pero bueno. Pasaría penurias ali un pouco tamén, non? Pois a instrucción e todo iso, que non era só iso. No Sáhara, que ali, bueno, as temperaturas son... Ali un calor que veu, cando veu, traía os labios todos cachados, todo. Parece que viña como se arrancaran as pieles. Sí. Pero é como dicir, Dios mío, ali non había moito que poñerlle, dábanos así con unha juña, porque non é nada, en Sáhara non é nada, é que toda arena. E depois aquele aire da arena, escachaba a piel toda. E cando el ven, xa, bueno, que vos encontrastes... Sí, xa nos encontramos. Nese momento que vos destes un abrazo aí... Sí. Aí sí, pois había ano e medio, Había ano e medio, claro. Aí, cando empezamos os 6 meses, por exemplo, dalle bico, e tardamos en enamorarnos e tal e cual, pero despois xa non era diferente. Pero bueno, notábase que se me quería a min, xa non quería cambiar. Eu tamén dixen, bueno, pois eu tampouco. Eu amo que tú, non outro mozo tuve, E canto tempo tardastes en casarvos desde que el chegou do Sáhara? Pois tuvemos 4, 2 xa son, a na media xa fui pelí, non? En total teníamos 4 anos. 4 anos. E durante ese tempo, durante o noviazgo, vos vivíades xuntos ou non? Non, na casa dos meus pais sempre. Ti na dos teus pais, e el? El me tío. Viña en bicicleta. Viña en bicicleta aquí verche? A ver, sí. Viña e marchaba. Cada día, non? Cada 8 días. Cada 8 días. O sábado, por exemplo, viña. A domingo xa non viña. Hasta o sábado xa non volía porque tiña que madrugar para ir traballar. Xa. O lunes. Entón xa non viña. Estábamos aquel día. Pero aquel día pasábamos ben porque íbamos a ver unha película no cine. Claro. Naqueles tempos, que era o que había. El marchaba con día, claro. El marchaba con día, contra a noite, xa. Quedábamos así tal hasta outro domingo. Hasta o domingo, mas para ben sempre sábados. Por a semana non vían para nada, non? Sábados. Entón, claro, empezamos así, e pouco a pouco fomos empezando. E despois casastesvos? Despois casamos. E o día da túa boda, recórdalo, como foi o día da tua boda? O día da miña boda foi na casa da miña nai. Na casa da tua nai? Que a cociña era moi grande. Que vos casastedes na iglesia e todo eso, non? Sí, na iglesia. De blanco ibas e todo? Non, estaba de luto por miña abuela. E fomos de negro. De negro? De negro, pero algo de blanco aquí. Unha luciña blanca, non sei? Porque claro, parece que era un respeto por miña nai, porque claro,
era maior, Sí, sí. e non lle gustaba que féramos de blanco. Fixestedes comida, é todo? Si, fixo a miña irmán a comida. E acordaste do menú por curiosidade, Callos, Callos? era o que había, Claro, callos, claro. e unha carniña asada, que era o que había tamén. Ajá. E si de casualidade que rara pescado, porque o pescado daquela tamén viña poucos pescadeiros. Escaseaba. Escaseaba porque non había, viñan che cun cabalo. Viñan co cabalo, é verdad, viñan co cabalo repartindo o pescado, non? Ou cambiando por produtos tamén, non? non? Unha forza aquí, outra aquí. Sí. E viñan de lase. Viñan de lase. Si che cadraba de velo, comprábalo, senón non. Claro. Imos comprar así. E non había como agora, moitísimo, Ana. Pasábamos moito na cidade de cousas que non había. Non había nada. E depois o día de Reyes, cuidado que non era Reyes, eran unhas mandarinas ou así. O día de Reyes de regalo tiñedes mandarinas. Mandarinas e un muñequiño de cartón. As mulleres. É un muñequiño de cartón. Un muñequiño de cartón. E todo era ilusión, aquela muñeca para nós era a mellor cousa do mundo. Era a mellor cousa do mundo. E as mandarinas? E as mandarinas para comer, tomábamos, xa non esperábamos a pola mañá, xa non Tiña desilusión por ese momento, non? Por ese momento, claro. Porque non había moito onde ir a comprar. Claro, había escasez e a ilusión era... era... esa a crisis, que non collín a guerra, pero fui despois da guerra. Sí, claro. Xa era moito. Momento duro, sí. Sí, porque eu nací no 44, No ano 44. No ano 44. O 13 de abril de 1944. Claro, e a guerra acabase no 39, creo, non? Miña irmá máis velha o 36 ou 39, agora estou un pouco Sí, o desubicado. 36, Sí, Miña irmá collía a guerra máis velha. Viña o pai da guerra. Mira, bueno, casádesvos, empezades a vivir xuntos xa despois de casados, a convivir. Sí. E a convivencia, claro, ao estar... Hoxe en día, cando tes unha parexa, bueno, a maioría das parexas, antes de casarse, xa que se casan, viven xuntos, van probando e tal, e tanteando. Daquela, ibas un pouco tamén sin saber que te ibas a encontrar, non? Non sabíamos nada, Non sabíades nada, non? Porque eu casarme, máis bonito era que fun para Matío, que eu era como quen vai de Madrid para Coruña un falar, porque en Vimianzo había comparación de aquí a Matío, Entendo, que ali era todo, como che digo, como chamaban antes, andaban por camiños, non sabes? Corredoiras, exacto. Que había velumes e todo, non sabes? E cando fun para ali, para min era, Dios mío, para onde vai? Claro, ibas do pueblo, claro, para un sitio que era xa máis rural, se cabe, claro. Chamaba a atención porque non había ni un alumbrado, ni unha luz, Nada. Tiñas que ir con un tizón así. Sí. Entón cheguei a casa miña, tuve un ano e medio na casa miña sogra. Un ano e medio. E que tal ese ano e medio? Como foi ese ano e medio? Fui moi ben, Sí, ben, non? Moi ben, porque, mira... Traballabas ali? Eu traballaba a miña sogra. Ajá. Xa sabía usar aquela facía de comer, Ajá. Sí, xa a miña nai me enseñara, e xa lavaba roupa, e buscar, tiña meus lesos para ir buscar agua, que había que ir con unha bañeira na cabeza, ou así, ou unha pota, esas grandes. Non había senllas, ali non tiña senllas. Mira, fíjate que xustamente no primeiro programa que tuvemos falamos con unha muller que ven de Senegal, eu por curiosidade, porque escuitara historias de que ali para buscar en África para coller agua tens que recorrer un montón de kilómetros, e díxome que no seu caso non, porque tiñan ali ao lado un pozo do que quitaban. E agora disme ti que en Matío, cando ti te casaste e fostes para ali, sí que tiñades que recorrer unha boa distancia para levar auga, non? Para traer, e de traer na cabeza así, ou unha pota grande, porque non había senllas. Antigamente, agora despois había senllas, pero ese día naquela non había. Que habría un kilómetro? Hai pouco menos, Como das casas baratas había a plaza, ou máis. Sí. Como desde a casa do día, sei que vais. É que era auga para consumir, para beber. Para consumir, claro. E despois para na casa non había. Para lavarse e así? Para lavarse, e ali non tiñan cuarto de baño cando eu fun, Claro, que había casas que non... E había un monte para atrás. E tiñas que saltar por unha ventana para ir facer as túas necesidades ali. Claro. Por iso que eu, para min, fui como un cambio grandísimo. Un cambio radical, claro. Nas casas baratas era cuarto de baño, tiñamos todo. Sí, claro. Ducha, todo. Entón, dixo, Dios mío, que tonta fui vir para aquí. Dixo, que a mí non me sentido daquela. Porque que sería con este home? Non pensabas no que ibas pasar. Xa te entendo. E dixía, Dios mío, que cousa máis tonta, non sei como non me busquei outro home mellor. O sea, que así, a primeira impresión foi un impacto para ti, e dixestes, para mí foi un impacto Donde me metín, non? Onde me metín, porque ter que saltar para fora, ir facer as necesidades, aquel monte, que non sabías, porque, na verdade, que non había máis onde ir. Unha pregunta, Carmen, o papel higiénico? Non había moita cousa. Había que usar follas e así, non? Con as follas, pero, xa fui na casa do meu pai, Sí. En Tidín, Sí. Traían periódicos. Meu pai, como traían os periódicos e reperdíos, pois xa non traía periódicos.
E íbamos e limpiámonos co periódico. Por eso é que daquela en Reyes traíanche unhas mandarinas e iso era Era o unha máis do ilusión, máis, era porque o demais, tiñamos, o sea, Non había máis esta- cartas para comprar, solamente o que che tocaba. Exactamente. Non é como hoxe que Non é compras como hoxe que hai de os- todo e de non se valora todo, nada. E non se valora nada, non. Xustamente. E ándase, eu hai persoas que non aforran nada, pero eu son desas persoas que me gusta aforrar. Se depois mañán, vou guardar para mañán, por exemplo, sabes? Non cousas así. Carmen, pregúntocho para que sepa a nosa audiencia, eu xa o sei, pero sí, houbo fillos na relación? Non. Tú estes fillos? Eu? Sí, ti. Tú o primeiro que teño. Ah, claro. Jesús. Claro. Jesús María. Claro. E tú contárasme tamén, tú eras máis embarazos, non? Tú eras Tuve outro. outro embarazo. Cando o meu fillo... Fora antes que... Pero sí, eso sabes por moito, mira. Por exemplo, cando tuve un embarazo primeiro, Sí. pois foi un caso, cando estaba cas amonestacións, xa quedei embarazada. Ajá. E nací meu fillo, e el fui ganar, porque o pai non tiñan cartos, fui ganar a Asturias. Me quedaba sin contar. Sí. E fui ganar a Asturias para casarnos. Ajá. Casámonos, miña nai fixe festa na súa casa, non fomos a ningún bar. Vale. Entón, pois, claro, nós queríamos facer, pero non había festa, non había cartos para facer tanta festa. Entón, claro, collemos, entón, eu quedei embarazada, pois aguantei. Sí, bueno, pois, aguanto. E nací mo neno, cando el veu, xa me mandou unha foto el, unha foto, como unha postal. Sí. Dice, bueno, vai ser un neno. E si fui, que fui un neno. E foi un neno. Isto vai ser o noso neno. Fíjate, como é estable, Sí. Entón, pois foi certo que nací un neno, que é o que teño ahora. E despois esperamos, que despois ainda te vou contar, fomos para Inglaterra, que nós aquí non ganamos, a verdade, non ganamos nada. Nós compramos o solar, tuvemos que ir polo mundo, fomos para Inglaterra, para unha isla que chamaban Jersey. En que traballabas nesa isla? Nas flores, todo en flores. Como todo canto ves, se alcanzas por aquí todo, eran todo flores. Flores. Árboles, todo flores. Que tipo de flores? Gladiolos, tefetil, que chaman así o nombre, e despois lirios, había moita clase de O sea, que flores. traballabas aí nun mundo cheo Rosas. de olores e de colores. Pasa que, bueno, supoño que o traballo sería duro, non? Duro, que tiñamos que coller un xal de 4 rodas, un traque dese de andar tirando por ele. Sí, un carriño. Un carriño deses. Sí. O noso patrón era estupendo, era a mesma persona. E nós, eu máis unha inglesa, tiñamos que sacar os biquiños, para ter a rosa no medio, sacar os biquiños todos a alta, para ter, pero tiñamos invernaderos, Claro. e tiñamos que traballar. Entón, para nós foi unha maravilla. Estuvamos ali, ano e medio, Ajá. porque deixeime o neno, tiñamos o neno daquela 2 anos e medio, Ajá. o Suso. Deixástelo aquí. Deixeino aquí. Entón, viñamos, ali xa ganamos para facer a casa ao primeiro piso. Para comprar solar, para comprar solar. Xa compramos estando lá, o solar. De aí na beira de carretera, aí abaixo, baixando o Pazo. Xunta a farmacia, va. Entón compramos solar, que non tiñamos. Non tiñamos nada, meus pais non tiñan nada. Eu vim da casa da miña sogra tampouco non tiña nada. Eu levei para ali o equipo meu, o que me dera a miña nai, roupa, o que me dera na boda. Ajá. Pero o sogro meu, o sogro, era moi maniático. Quería que lle deixara as cousas miñas e dixen, non, eu levo a miña casa, o que trouxe da lá, levo a miña casa. E tomamos unha casiña na plaza onde está o parque, tomamos nunha casa que chamaban de Romualdo, era deste Romualdo de aí, e tomamos ali. Entramos ali unha temporada, hasta que, despois xa nós non tínhamos para onde ir, fixamos na casa, fomos para Inglaterra, ao vir de Inglaterra, xa compramos o solar alá. E despois viñamos para aquí, o primeiro ano, xa fixamos na casa. O sea, que emigrastedes para facer un pouco de fortuna, para comprar a casa, o noso interés noso era ter unha casa. E o neno aí tiña 2 anos e medio ou 3 anos, non? Cando cheguei eu tiña 4 anos. 4 anos. Xusto. Que deixei-no con miña nai, máis con a irmán que está en Concelleiro. Que che contei que estaba lá, non? O sea, tú estes Villarmilla. casi 2 anos lonxe do teu neno, non? Casi 2 anos, hasta 4 anos. Ano e medio pasado, porque tiña 2 aniños, pasaban uns meses. E fiz os 2 anos... Botaríalo de menos moitísimo, non? As lágrimas que eu pus. Chorabas, non? Bueno, cando marchei deixar chorando con miña nai, madre mía. Rompiuche o corazón aí. Porque tiña 2 aniños e pico, É como era o meu neto, por exemplo, que tiña un Alán Freño, unha cosa parecida. E dixo, Dios mío, que ter que ir polo mundo, porque aquí non había nada, non había onde ganar. Entón, fixamos a casa, o primeiro piso de baixo. E non pensastes en aumentar a familia nunca? Daquela hasta os 8 anos. Aos 8 anos, parece que fui unha plaga, mala suerte. Que pasou?
aos 8 anos, bueno, hasta que faja o meu fillo a primeira comunión, que xa fixen no piso de baixo, na primeira casa, fixemos a comunión, eu non quixen buscar fillo hasta os 8 anos, así que non minto, aos 7, non tiña 8, nací aos 8. Entón, quedei embarazada pois tiña eu 20 e pico de anos, tiña 24 anos. O sea, o neno tiña 7 anos, máis ou menos, non? 7 anos. E ti quedas embarazada, novamente. Exactamente. Oh, Por aguantar non ter antes para facer a casa, claro. non podemos ter. Vale. Hasta que tuvera eles anos. Vale. Entón eu... Esperastes a ter todo un poquinho máis Máis resuelto. resuelto todo, que vale. puderamos ter, tiñamos o cuarto de baño xa, tiñamos habitación, tiñamos todo. Daquela pusemos terrazo, depois cambiamos, pusemos plaquetas, en todo, ben, eso foi despois. Pero eso en primeiro ano, en primeiros anos. Entón estivemos así, ali tivemos unha chea de tempo ali vivindo, hasta que despois o meu home foi a Suiza no ano 70. Ajá. Eu saquei sola na casa, viñamos de Matío para aquí, e tivemos ali. E entón o meu neno, o meu surso, pois xa era maiorciño, e perdino. Ao ir á horta, había unha horta para atrás, teño horta para atrás, Sí. hasta ali arriba ao monte. Entón, ao subir había unha rampla, eu daquela, para non mollar os pés, andías con os changros por encima das zapatillas. Resbalei e caí encima da barriga, no suelo, aquí, subindo a rampla, va. O sea, ti estabas embarazada. Estaba embarazada. De canto estabas? De 4 meses. De 4 meses. E xusto, sufristes unha caída Sí. frontal coa barriga contra o chan, non? Entón, estuve así unha temporada, pero fui ao hospital. Tuvestes un sangrado despois ou algo? Nada. Aí quedou todo aí. Entón, fui a Santiago, ao hospital de Santiago, que eran por pobres, éramos pobres, puxeronte por pobres, va, naqueles tempos. Entón, fui ali, e que me fixeron? Deron unha inyección. Porque eu non quería... Eu quería ou parir ou... Claro, eu sabía que a barriga que iba menos, cada vez menos. Ti notabas que aí pasaba algo extraño, non? Claro, algo extraño. Dixía, porque non o sentía, casi xa empezaba a sentir, por aquí. Entón, dixía, Dios mío, imposible, Dios, que non morrera. Como te sentías nese momento? Rarísimo, porque eu tiña barriguinha xa de 3 ou 4 meses, e xa tes barriguinha, non? Claro. Pero entón, despois, foi tiver un golpiñazo máis. Bueno, total, que vas aí a ese hospital e danche unha insección, non? Sí, pero díxeme... Pero de que era esa insección, sabes? Era para salir, porque estaba... O sea, para facilitar que salira o... Rompí a tripa onde se alimenta. Xa. É a que vai alimenta, onde se alimentaba. Pero, claro, a criatura xa quedou. Quedou aí hasta que tiña que nacer para setembro, por exemplo. Eu, bueno, pois, a barriga non ia para arriba, tiña que aumentar. Sí. Entón, fui cando fomos a Santiago, dixme, se non lle sale con esa inyección... Un legrado. Exacto, se non lle sale, se non perde, se non pon fora, pois, entón, nada. Hai que sacalo. E ao final? E ao final, que estuve hasta setembro, hasta que me tocaba, non tuve mal de parir, cousa como era increíble, tuve como se parir un fillo. Era unha minchiña que me quedou así, como o dedo, ensumido, sabes? E tiña perniñas, meiñas, a cabeciña, todo, pero ao romper, como xa naufrado, o fillo, aos 4 meses está casi feito, non sabes? Sí. O sea, víase xa que era un humano pequeniño, sí, non? Sí, que tiña cruzada, sí. Entón, bueno, o médico, que tú me atendendo o médico na casa, que daquela non íamos ao hospital, me atendendo na mesa, que era un que chamaban Pose, que era aquí. Entón, eu tiña ganado de orinei, caíme na veciña mismo, susto, na habitación. Porque, claro, estaba me atendendo ele, apertándome para que eu liberara todo para fora. Entón, eu dixía, Dios mío, eu tinha unha pena tan grande por ese fillo, moitísima pena. Porque tiña moita gana dele, ao ter solamente un, quería outro. Busquei con toda a idea. Pero Dios non me dou, ao perdelo, quedei así. Entón, dixo ese médico, mira, tal fulano, era Desiderio, ten un que lle puxen eu tamén nunha botella de alcohol. O sea, un embrión, un feto conservado nunha botella de alcohol. Estaba presionada para tapón, que eu teña indesardado. Entón, esa criaturiña fui quedando, queimándose co alcohol. E verlo, que eu enseñei os meus netos. E verlo, ten todo o corpiño, pero está queimadinho negriño. Claro. O sea, consérvalo. Conservo, sí. A pena que nese momento non pensas que eu era para poñer como home, que morría hai 13 anos. Xa. E agora sai todos os meus que non quero tirar. Foi un momento moi duro na tua vida, non? Moi duro, porque depois non tuvo máis. É iso que creí. Eu nunca notei cambio na barriga, que estuvera mal, ni nada.
que, porque tuve ben sempre as reglas, sempre todo. O que pasa que eu non quedei embarazada máis. Perdín ese. E nunca máis. E depois sei que tivemos ganas de outro, non, nunca máis. E tivemos así, unha historia tonta, pero... Unha historia moi grande, moi grande. moi dura, verdad? Sí, porque ainda me queda moito con toda a ilusión de ter un ter bebé, ganas dele, porque e aos ahora 4 meses, por unha perdelo, caída, para mí foi un... tropezastes ou resbalastes. Resbalei mo chango para atrás. E ao caer, eu claro, caín, pumba. O sea, caín aplastada no E ti suelo. nese momento xa sabías que... Notei un golpe dentro, non? Sí, Ah. cousa, xa, Dios mío. Eu dixen a miña nai, para min, non sei se non perderíamos o neno. Era un neno tamén, outro nome, era un neno. E dixen a miña nai, sentiste, sí que sentín, pois ficando ordenei de ir ao hospital. Carai. Ou perdelo, porque non ia telo aí, que morto non podía tardar un tempo. Pois non salía hasta o susto, sábado da barca, Que cousas. que me tocaba, sábado da barca. E tiña a miña cuñada, unha cuñada do meu irmán, a muller do meu irmán, precisamente, que se casara. E tamén estaba embarazada para ese tempo. E dixen, bueno, a ver se eu paro, a ver se Dios me dá a suerte, se eu levo ese libro tamén para ese día. E queríamos ir á barca, xa non fomos. Xa era o sábado da barca, eu con a miña ilusión toda como se estivera vivo, dentro, como para fora non podía salir. Claro. Entón esperei, e dixo o médico, mira, atendimos sempre ese poste que estuve aí. E dixo, mira, non o vas a ter, hasta que se o tempo de parir, non te vai salir. E tu non mismo mal de dar a luz como un periso, Carai. Bueno, despois, xa continuando así co Sí, desarrollo minuto. da túa vida, Da miña vida. despois pasan cousas na túa vista. Vamos falar, Ahora un vamos pouco falar dos ollos, sí. dos teus ollos, porque, bueno, Sí. claro, o sea, poderíamos estar, ademais que estamos encantados de escuitarche, poderíamos É estar... unha historia moi grande, moi Sí, grande. horas e horas. Sí, Tes sí, unha moi vida divertidísima. repleta De historias, historias. todas. Pero, neste caso, como che presentábamos aí ao principio, Sí. Pois, tes unha característica que é que, bueno, temos falado desto xa porque compartimos, vémonos bueno, estamos xuntos De memoria. semanalmente, e tesme contado que non ves absolutamente nada, solamente unha pequena sombra. Como describirías Oches, o que podes ver hoxe en que día? non vexo nada. Si mira, agora son vas ainda parece que vas vendo coas gafas, porque eu sin gafas non podo andar. Se ando sin gafas, choran os ollos. Entón xa teño que ter sempre. Ajá. Entón un día perdí un cristal. Ajá. Entón, xa me custaron 250 as gafas. Empezamos así. Entón, eu dixen, Dios mío, eu non vou dar ahora 250 por un cristal, porque total non vexo nada, eu non vía nada. Agora, últimamente, non vía nada. Vexo solamente que hai sol. Ves que hai sol, cando hai sol? Se hai resplandor, sí que hai sol. Si vexo O que sea, unha luz moi brillante, ti podes percibir que hai estou unha luz vendo moi luz. brillante. Exactamente. Que ves? Non ves a luz, nin ves o sol, nin ves nada, ves claridade. Como ves un pouquiño de claridade? De claridade. Pero todo borroso, o que? Non, borroso non, así. Ti ves de color negro? Eu vexo todo negro despois. Despois do sol, se por exemplo, un día de nublado non vexo nada. Nadita, solo negro, todo negro, vexo Todo todo negro. negro. Abro os ollos, salas para fora, todo negro. Pero se, por exemplo, vas e ves un reflejiño tal, vas buscando. Pero apenas non hai moito, hai 20 anos. En que momento empezaron os problemas coa tua visión, coa tua vista? A miña visión, empecé a ver así arañas, como se fueran mosquitos nos ollos. Entonces, Con cantos anos? Cantos anos tiñas aí? Pois tiñache, cantos perdín? Pois tiña cantos hai? Porque me dis que a perdestes aos 36, non? Aos 36 anos. Exacto, xa non me acordaba. Estás segura de que foi nese momento, non? Digo xo porque Sí. agora tes 79. 79. E levo 20, que me operei, sin facer nada, 4 operacións. Operaste fai 20 anos. Hai 20 anos. Pero fai 20 anos ti tiñas 59. Bueno, si, máis ou menos, calculo. operaste fai 20 anos. E aí fai 20 anos foi cando perdeste a vista? Ou xa perderas aos 36? Ai, sí, xa perdi aos 36. Aos 30... Ai, non. Vía, de cada ainda vía. Ainda vías, cando te operastes ainda vías. Ainda vía, sí. O sea que os problemas foron aparecendo cando ti tiñas 36 anos. 36 anos. Porque ti eres diabética, non? E tiña que jartar moito régimen, claro. Ajá. Sí, empecé jartando régimen. Eu iba... Diabetes tipo 1. Tipo 1. Que é máis falsa porque que che fai isto. Ajá. Que che pode complicar. Porque hai algunhas tipo 2 que podes controlar un poquinho con alimentación e tal. Exactamente, sí. Entón eu iba, xa non mandaron a médico de cabeceira, xa mandaron a especialista. Eu estuve sempre na Coruña, no materno, no especialista. Entón, claro, eu iba, cada vez que iba ali, miraba a vista, e dicía, mira que, aí está
está ben, pero ten aí algo... Ibas perdendo pouco a pouco? Pouquinho a pouco. Parece que está aí un ollo, Sí. Este parece que se vai picándose un pouco a retina. Como estuvera así algo picado a retina. Eso porque procuraba jartar bastante o régimen, non sabes? Solamente picaba un día, unha cousa estaba tal, pero sempre pecas, en 70 non sabes, é máis ao decirche que pois cando fun, e me dixo, eu cuidándome, paseando por onde pusera, para andar, canto máis exercicio faz, mellor, que che vai hecho, non, o azúcar. Entón eu dixo, bueno, pois agora vou coller e voume privar de todo e vou ao médico e cando me tocaba, que tiña que ir facer analítica a Coruña e vir e volver para outro día a resultado. Aquela non había aquí nada. Entón, dixo, Dios mío, ter que ir outra vez mañán, coller o coche de 7 da mañán e veu sola por aí arriba, e pues, o meu fillo traballaba, un home, casado. Entón, o meu fillo e o meu home traballaba. Estaba en Suiza, marchou nos 70, e veu sola, eu cuidábame eu sola. Entón, fui empezando así, e cando me dixo o médico, mire, eu creo que non vai haber o día que perde este ainda había. E díxeme, bueno, non sei se terá que darlle un pouco de láser. Demos de láser. De láser? Láser. Doblle unhas pinchadas, duroume, ainda me durou uns aniños, 3 anos me durou. 3 anos durouche a vista nese ollo. Este ollo. E de repente un día despertastes e non vías nada nese ollo? No, o día que despertei, que traballaba na casa de Xiricou de Lorente, dixen, Dios mío, parece que os non ves ben este ollo, Dios mío, non sei que traía. Eu facía así, non? Cousa máis rara. Pero era que xa a retina me queira. Xa se desprendera a retina. Xa se desprendera a retina. Pero xa marchamos a C. Chamei a meu fillo. Si vamos a C, porque claro, mas a miña nora, vamos a ver, porque eu creo que non ves nada deste ollo. E díxeme o meu fillo, non, tache cinto oculista que ainda ves algo. E tes algo de vista que tens que cuidarte, que non te picaren moitas comidas e tal, bueno, daquela. Entón díxeme, pero un día que fun a Coruña me dixo, mire que isto non lle vai a curar nunca. A vista, a diabetes, non lle vai a curar nunca. Porque usted é diabética, nunca vai a curar. Entón, dixen, Dios mío, pero eu traballaba aí na casa de médicos, dixen, Dios mío, de San Lorenzo, si, pero non son capaz de perder a cousa, o suelo, porque perdía os ánimos de traballar tanta fama que pasaba, para que curara. Pero cando me dixo que non iba a curar, dixen, pois tiño que comer un pouquinho máis. E empecé a comer algo máis. A comer un pouquinho máis. Claro, pois senón non aguantaba para traballar. Tinha que traballar 5 horas ao día, era o meu traballo da casa. Que plantaba as patatas e todo. Pero ti nese momento, fun mirar. Se desprende a retina, fun xa materno. De vaso materno. E aí fancho unha intervención quirúrxica? Non, aí dixeronme, vamos a esperar a ver como vai. A ver se ve algo, se vai vendo algo, e vi algo, un poquinho vía. Entón dixeme, bueno, mira, vamos a esperar. Tardaron 9 meses. 9 meses. En chamar. Estamos falando do primeiro ollo do que perdeste a vista. 9 meses. Eu esperando, a ver, Dios mío, se me operaran. A ver se salvaba. Cando me chamaron, xa a retina estaba pegada. Tardaron tanto en chamarme, estaba retina, que o ollo botouse a perder. Perdiuse de todo. Non vi, está aberto, ves? Pero non ves nada, entende? Entón, pois, aos 3 anos, volvíme a caer pero ainda traballei moitísimo con este. O sea que ti sabía, xa che dixeran que o destino do teu outro ollo iba a ser prácticamente o mismo co dese. Seguramente porque ainda fun a Santiago e dixeron, mire, se fora a córnea, xa operan deste, xa operamos ahora mismo, se fora a córnea. Pero para a retina non hai nada, porque a retina é o que dá a luz do día. Entendo. Entón, dixen, bueno, se eu vin chorando desde lá hasta aquí, hasta casa. Todo o camiño non é que non... Chorando porque ti eras consciente de que ibas quedar sin visión. Cada vez que me dixían eso, eu toleaba, non? Caestes nunha depresión? Non coñí, gracias a Dios, ninguna. Coñí máis depresión cando morri miña nai. Porque miña nai, eu pasou de min 2 anos, estuvo comigo sempre. Animábame moito, non sabes? Entón, eu, claro, cando morri miña nai... Era o teu apoio, o teu máximo apoio, porque o teu home estaba fora, non? Si, meu home, en Suiza. E despois dixía, Dios mío. Pero claro, meu home xa se retirou, porque só por desgracia tuvo a mala suerte tamén de ter que operarse dun gangrio, infectouselle a laringe. E operouse por aquí. E operarse por aquí, pobre, xa non, nada. Eu limpiaballe sempre, facía eu todo, non tiña necesidade de facer nadie. Que lle facía eu, xa había uns tubiños, puñello,
limpiaba yo, compraba porque gustaba ter uns bebeirinhos moi largos. Quitabas así as flemas e todo. Sí, para limpialos, querían darme limpiño. Comprei hasta 5 ou 6 bebeiros e eran propios, pero poñer por encima da camisa, non? O sea, que tú estes cuidando tamén. Sempre E cuidando. ti, nese momento no que o cuidabas, xa estabas sin a visión dun ollo? Sí, xa non vía deste ollo, xa non vía deste ollo, non vía. E xa fun, tuvamos na operación, que durou un montón de horas. A operación do segundo ollo? Do segundo ollo. Do segundo ollo. Aos 3 anos. Aos 3 anos operanche do segundo ollo para evitar que pasara o mismo que pasou co primeiro ollo, co ollo esquerdo, non? Agora estánche operando do dereito, non? Operaronche do dereito, vale. 4 veces, mira, vouche contar. 4 veces. O 17 de febreiro, a primeira. Ajá. En marzo, o 11 de marzo, que foi o atentado de Madrid. O 11M. O 11M, non? Marzo, 11M. Sí, o 11 de marzo. Bueno, foi a segunda operación. Ajá. De 6 horas. Sí. 6 horas. Eu sentía, porque non che a tonta máis que isto. Vale, o sea, era anestesia local, non? O corpo, solamente aquí, Vale. Que 4 pinchados, está. Eu notaba todo, sentía todo. Sí. Sentía raspar, sentía todo. E dixía, Dios mío, e elas, en vez de atenderme a min, Dios mío, dixía, esta muller, eu vía ya ela os ollos, un poquinho, vía. Dixía, están atendendo máis ben o atentado de Madrid? Falando unha cousa, porque era un... Tiña posto na televisión ou na radio? No, eu ali... Xa, o sea, a médica estaba che operando. Sí, pero... E a médica estaba atendendo a tele. A tele no quirófano, tiña unha tele. E dixía, mira, fíjate, porque... Eso piñeche nerviosa a ti, claro. Porque eu me piñeme nerviosa porque eu, Dios mío, en vez de me atender a min, en vez de andar aí parando, porque tuve 6 horas, o meu fillo mal, o meu homiño, Dios perdona, que daquela ainda estaba, díxeme, Dios mío, pero non che dan sacado. Para fora, esta muller que aí adentro, tuve en 7 horas, a primeira operación, 7 horas, a da segunda 6, todas 6, despois 6. Esa foi marzo, non? Atentado. Bueno, vamos a ver se o podemos salvar. Desa operación salistes vendo aínda? Aínda vías? Despois da operación do 11 de marzo? Sí, ainda vías. Aínda vías? Ainda vín, despois de marzo, abril, maio. Na boda do rei, que se casan un rei e mala reina, ainda lle vi o traxe de reina, do medio para baixo. Vi así como a mitad do ollo, non? Non sei exactamente cando foi a boda. Foi 17 de maio. O 17 de maio. Vale. O día das letras galegas. Exactamente, ese mismo día. Entón, eu vi ese cacho e dixen, bueno, tan siquiera... Tiña que ir sempre lá, a materno, non? A consultas. E dixerme, mire, por favor, non me opere máis, porque, total, debía... Te contei o conto que había... Ti dixeste, mira, que me quede como estou, ainda vexo un pouquiño, exactamente, quero quedar así, non me toquedes máis, que vexo un pouquiño e... Vexo ese cacho, e xa me valen para min, xa me vale moito, aunque non vale máis que para ver así. Entendo, sí. E vía algún bulto, tiñamos un patio para fora, para a casa, e eu vía así meus filhos. E ainda vías así os bultos e tal. Os bultiños e tal. Entón díxeme, non, hai que salvarlo, este non se pode perder, Bueno, eso foi en marzo. O 11 de marzo. Despois, o día de 14 de marzo, abril, maio. Iso foi en maio. Sí, o 17 de maio. Exacto, iso foi en maio. Despois, de maio, saltoume o Víspera das Cacholas. O 23 de... O San Xoán. De San Xoán. Sí, o 23 de xuño. De xuño, exacto. Tamén, a outra operación máis. Ben, vamos a fazer outra, a ver se salvamos o ollo. Salvaban 3, 4, a última. E dixen, Dios mío, por favor, deixeme... Ti a esa operación do 23 de xuño xa non querías ir, non? Xa non quería máis, porque vía solamente xa unha luciña como así, nada. Vale, ainda fostes perdendo vista hasta ese momento? Hasta ese momento fui perdendo vista toda. E total, para que me había operado da terceira. E dixen eu, bueno, vamos a probar, a ver se salvamos. Que puxeron unha lentilla, que é o que che poñen cando che operan, mas puxeronme silicona, que ainda está aquí. Aguantando que non me cae. Que se me cae, teño que ir ao quirófano para sacala. Entón, de momento, vamos a poñer así. Pero claro, ela viu que facía catarata, non sabes? Sí. Ao facer a catarata, dixo, no, mire, vamos a ter que sacala. Pero salvaba eu andando así. E eu xa estaba contento porque vía os bultos. Coa lentilla, vía os bultos, o meu fillo, polo patio, todo. E o meu home, todos estaban por aí. Porque iso hai 20 anos, van. Entón, claro, dixen eu, Dios mío, por favor, non me opere máis, porque estou vendo unha luciña chegada a luz, vexo tan siquiera algo de sol, vexo unha raíña de sol, vexo algo, sei que salgo para fora, que xa vexo a luz do sol. Hasta nada, que sí, hasta que me operaron. E operaron.
E que pasou nesa operación? En esa operación, chego a casa e xa nada, xa non vía nada. Dixen, Dios mío, ahora sí que non. Agora sí que non vexo nin unha sombra, nin luz de Dios, nada. Quedei pegada de todo. Xa nada, que xa me puxeron a silicona por aquí, coseron para juntar, e ainda está aí, juntando. E dixen, bueno, se algún día se nota que lle cai, temos que ir ao quirófano. E claro, teño que andar sempre con gafas, porque senón chórame o estudio. Pasei moi mal, que teño que estar sempre limpando os ollos. Agora nunca, agora que as gafas non. Toda a vida acordo con gafas, e hai moitos anos. Entón, claro, eu, sabes, perde a vista, as lágrimas que eu puse, non sei se chegarían a saber, né? Chorastes moitísimo. Moitísimas lágrimas puse, moitas. Ai, cando non quero pensar. Cando non había xente, era peor. Eu andía, mataba-me a chorar. Sin logo, porque sería asistente médica, Dios mío. Hasta por desgracia, despois daría un ano ou dous, tamén ela por desgracia morrió. Veulle cáncer. Xa daquela empezou cando eu estaba, xa ela pouco me atendía cando me fixe a última. E díxeme ela, bueno, calma, ahora le vai a atender unha doutora que chama doutora Pintado. Díxeme, bueno, a ver se me fai algo. Porque eu tengo que ir para Madrid. Ela vivía na Coruña, pero tiña que ir para Madrid. E eu non sabía por qué. E depois díxeme outra vez que a doutora Turbón, chama apellida Turbón, tiene que estar que tiene cáncer de peito. E díxeme, bueno, lo siento mucho. Pero eu... O sea, que se puso mala ela tamén. Mira, Carmen, daquela, nese momento, despois desa cuarta operación, da cuarta, non? Da cuarta operación, ti chegas a casa e directamente que xa non ves nada, nin luz, nin nada. Estás aí, bueno, podría dicirse que estás fundida aí, porque estás... Fundida aí, xa nada, eu xa aí, para mí xa fui como se... Eu xa pedía a morte, eu xa transmitía. Sabías, chegastes a pensar na morte? Sí, moitas veces. Xa non sei se me mate, se que faga, pero o sentido meu non quería ir lá dentro, non. Pensaba, pero non quero, a ver se fago algo. Porque depois aprendí coa 11, non che contei. Coa 11, verdad? Coa 11, sí, que depois... Axudáronche? Axudaron moitísimo. Enseñáronche como desenvolverte? Mira, mandaronme xa ao psicólogo, unha psicóloga. Tuve a psicóloga comigo, pero che dixo que a ti caime tanto, porque a psicóloga, pero que che teño fe por o ben que me fixo ela a min. Que me enseñoume a planchar. Enseñoume a fregar a caferona, que eu limpo a miña casa toda, eu. Faz todo, o sea, faz moitísimos traballos na túa casa, non? Todos da miña casa fago eu. Vas a modiño e tal, vas... Si, mira, por exemplo, levántame, a primeira cousa que fago é tirar a miña cama, levántame, desayuno, dou a insulina, para levantar, empecé con insulina, despois daría 10 anos, tú pastillas. E depois que a insulina, daba, eu pincheime moitísimas... O almorzo ti prepáralo ti misma? Sí. Eu fago todo, de momento fago todo. Salvo que os, por exemplo, van de viaxe, deixame a comida feita, canta no microondas, é como, non? Poño a manter, poño todo, na miña mesa, porque eles viven arriba, eu vivo no primeiro piso, abaixo. Entón, eu sigo así, hasta que, claro, eu, para min, Dios mío, eu tiño que traballar, que eu así non podo estar. Traballei toda a vida. Eu tiña que enseñarme a fregar, a cafrejona, enseñarme a planchar, enseñarme a, por exemplo, a facer algo de comer. Por exemplo, facer... Daquela, fixe, mira, moitísimo tempo, fixen de comer. A miña nora traballaba, que estaba traballando nunha casa, na plaza, perdón. No, tranquila, era o micro, non te preocupes. Sí, entón dixeme, Dios mío, eu non podo estar así. Deixaba a comida ao lume, eu fixen paellas, tanto seja, fiz unha paella, outra paella, xa foi o día que morri o miño, estaba facendo unha paella, precisamente, que hai 13 anos, e sinto que a cousa máis rara, que marchara, mo marchou a C, por exemplo, os altos da conversación, e díxeme, marcho, despois a tarde vesti para Santa Min, que che trae Jesús ou María Dolores, e díxeme, bueno, pues, hasta logo. Bueno, marchou, e susto no cruce, e ve meu neto, que vivo, que está aí, un porriño, ten agora 36 anos, e fui con, meu neto, bueno, chalado por seu abuelo, levaba sempre ao médico, a C. Entón díxeme, bueno, levo o seu abuelo, a abuela ven a tarde para Santa Ti, queda contigo. E eu xerra, claro, porque estaba xerra. E díxeme, bueno, pues xa está, hasta logo. Hasta logo, marchou, dá un vinco aquí na frente, xa non se encontraría ben. Susto chegamos ao cruce da plaza, ao cruce, xa adiós. Xa ido un infarto, xa quedou. Xa ido un infarto, nada, máis. Entón eu sinto vir unha persona pola miña horta abaixo, correndo.
que entrou polo taller do Costa, que eu tiña a porta fechada sempre dentro, para que non me entrara nadie, porque eu sempre salo pola ventana se me ven a chamar a porta. Tiña medo que me entre a cara e que me dieran un golpe e me tiren. Entón eu salto todo porque xa é unha historia grandísima. Bueno, entón eu salo pola ventana para preguntar, non? Entón aquel día dixen cosa máis rara. Pensa que ven unha Jesús pola horta baixo. Que será? Eu non sabía que me iba a morrer, E dixen, ai, mi madre, pero o meu fillo engañoume, pero a mí non me engañaba o meu fillo. Dixenme, ves ao centro médico, que está, papá non está moi ben, a ver se chegas en tempo e podes ver. E fun, pero eu xa sabía que non, porque xa me extrañaba que non me dera unha palabra, que xa non matou. Subiu o coche, sentouse, agarrouse a meu neto, a man, do manillar, que iba meu neto conducindo, a miña nora iba atrás con ele. Eu dixen adiós, bueno, marcho, hasta tarde, e fun ali ao centro médico, xa nada, estaba a médica sacando que tuvera antes, non sabes? A Turbón, que veña, bueno, Jesús a Turbón, Sí, sei de que falas, sí. Xa non sei o nome, que tuvera para a política do PP, entón, dixeme, non hai nada que hacer, que estuveran dando así, intentaron reanimalo, pero non. Pero nada. Entón, bueno, pues ahora nada. E despois, cando fixeron estas pistas, que era mantido, o home, gracias ao home, que me enseñou a andar, que eu non andaba. O sea, ele axudouche a desplazarte dun lugar ao outro sin poder ver, sí. Con 9 meses que estuve así, encima dunha silla. Como? Estuvestes? Cando me estou aí caído. Cando te operastes? Cando me operei deste ollo. Este non, este. Sí, do dereito. O sea, do que aínda había. Xa perderas a vista no esquerdo e operastes do dereito. Vas conservar este da primeira operación, é verdade. Pois estuve así 9 meses. 9 meses boca abaixo. Boca abaixo. Sin poder moverte. Sin poder moverme. Solamente para ter que ir ao médico así. Iba, pero volví outra vez así. Na cama? Non, non suelo sentado nunha silla, pero apoiado nunha silla, no respaldo nunha silla. Porque non podía estar deitada. Sí. E dixen, Dios mío, estaba tú así un de tempo, hasta que despois dixen, Dios mío, pero nada, que despois non fixe nada. 9 meses. 9 meses. E pois ficando, fun ao materno, me dixeron, mira, aquí non hai nada que facer. Agora ten que quedar así, non vai haber televisión, que a mí importaba pouco, a televisión, que eu tiña radio sempre comigo, no bolsillo de mandil, estou traballando na miña casa, traballo todo, como un mandil no... Ti tes un mandiño, para que sirve ese mandiño que dis? A radio tiña aquí. Vale, a radio, vale. Un mandil, non sabes? O mandil, ok, vale. Onde iba a radio comigo. Sempre escuitas a radio? Sempre escuito a radio. A televisión casi non miro nada, solamente as noticias. Non será o transistor que che trouxera o home do Sáhara, non? Ese xa onde vai, non? Cantando, sí. Ese era... Pero non, hai unha radio que me regalou o Moneto. Mira, daquela, como faz para desplazarte dun lugar ao outro? Porque antes, cando fomos, que che fon recoller ali a porta da tua casa, que estás moi cerquiña daqui da Casa da Cultura, estábamos xusto camiñando, íbamos de ganchete e tal, e xusto cando chegamos ao paso de peatóns, dixestes, bueno, agora imos por aquí, por o paso de peatóns, xa sabes perfectamente por onde vas. Que son 20 anos, que estou andando, Son 20 anos camiñando. Nunca deixei de andar, jamás. Sempre anduve sempre. De todas formas, sola non sales, non? Sola non salo, polo meu patio si que ando sola. Polo teu patio vas sola, e pola casa tamén? Que terá, é grande, é como sitio dunha casa, patio. E que recursos tes ti, que recursos usas, por exemplo, para limpiar, o sea, imagínate, poste a fregar o chan, con fregona, é eso? Con fregona, sí. Teño un pilón, fora deses pilón, collo agua ali, poño detergente, departamento por departamento, sala por sala, non? Teño a habitación que chama a sala, que é a entrada. Xa ten alfombras, non frego máis que a entrada. Vale. Entón ten os sillóns para ali, todo así. E iso frego todo este cacho, veño para aquí, veño para diante, levo o pasillo todo, sacas as alfombras, sacudas, fora, se non pasa a aspiradora, que chei tamén a aspiradora. Pero claro, a primeira que tuve eu, xa hai anos, rompime, pero agora ten a miña nora, se ela pasa, paso eu. Non paso eu. Digo, deixame a mí que paso eu. Porque para que quero eu? Para nada. Teño a alfombra sola e depois é todo plaquete. Sabe, enviámoslo a casa, bueno, cantas voltas levou o mundo. Iso é unha historia grande. E dixeras que na 11 que che axudaran aí a... Sí. Chegastes a aprender braille? Iso sí que non fun capaz. Non, xa me dixeron, é imposible. Non te puxestes? Non, porque son 60 anos, e usted non é capaz. Sabes o que teño, bueno, documentándome un pouco para a tua entrevista, un pouquiño, vin que a xente con diabetes perde un pouco de sensibilidade táctil tamén.
É que o teñen máis complicado para aprender Ai, braille pero tamén. cas mans, Ti tes sensibilidade nas mans? Tes boa todo, sensibilidade? todo. E oído? E oído, fatal. Moito, hasta me estorba xente falando cando berro, non sabes? O sea, que tes un oído moi fino, Moi vamos, que escoitas fino, moi ben. a non perder, a perder isto, Dios dá isto, pero que Dios me dá todo, os oídos, o oído solamente, E depois o tato da man, sabe se hai porquería, para limpar, por exemplo, vou para a miña salita, Sí. quero limpar o cristal, que é a mesa de cristal, Ajá. limpo, paso a man, sei que hai falta de limpiar. E o olfato? A falta teño todo, gracias a Dios, todo. Ajá. Non tuve ninguna cousa de enfermedade de gripe, ningún virus, o sea, nin ese COVID que houve, nada. Eu non perdi nada do olfato. É unha cousa, Carmen, mira, ti tes algún hobby, algunha actividade que ti fagas, algo que fagas para disfrutar así, a pesar de non poder ver, algunha actividade, non sei, pasear ou que... Paseo moito por fora, Ajá. polo patio meu, Sí. non? Por aí polo patio. E primeiro anduven co bastón. Levabas bastón Pois antes? teño bastón da 11, Sí. 6 metros eran, porque eu fui un chachín que me enseñaron. Sí. E anduven, pero dixen, mire, en Carballo non vou porque toda era en Carballo, que era ahora na 11 na Coruña, no Cantón. Ajá. Entón dixen, mire, prefiero que me enseñes mimianzo porque eu ando por aquí, que eu por aí non ando. Ficando anduven co bastón moito tempo, pero a mí o que me dá pánico é os coches. Claro. O ir pola cera, como a minha casa está na beira da carretera, hai cera, pero podes baixar para fora. Se non te das cuenta, co bastón podes ir, até que dar unha punta, a outra con o bastón sone. Xa sona o bastón, non sabes? Tropezar. Entón ando un bastón. E depois dixen, bueno, así que tuve uns 60 anos, que aos 60 anos ficando, que di así. Total, bote conta, son 60, 70, 80. Vou fajo para abrir. Entón dixen, Dios mío, pois agora teño que andar así. Pero tuve sempre suerte cunha amiga que está a vivir xunto ao Pazo de Tresareiz, que me levou moitísimos anos, fomos a andar a Maxela. E sempre me lado, eu sempre vou de brazo. Xa non levo bastón, porque... Acompáñache, ti vas... Exacto, eu vou con brazo, ando, Claro. e ninguén di que ando, que estou ceja, eu ando, non tropezo, nada, que... E fixestes algunha vez eso que temos visto por aí, bueno, algunhas películas, eso de tocar a cara dunha persona para ver máis ou menos como é? Para saber como é. O meu bisneto, sí. Sí. Sí, Non? Sí, tiño E ti con eso creaste unha imagen na túa mente de como é esa persona? De como é esa persona. Acórdome da persona, acórdome da cara do meu home talmente como era. Acórdome da miña nai talmente como era. Que é o que máis, bueno, Imagino, que é o non? que máis botas de menos de poder ver? É unha pregunta complicada, pero Sí, que é o ve. que máis botas de menos deso? De salir como salía antes hasta a casa da miña nai que vivía. A libertad, non? A libertad, che. Porque, claro, tens que depender dunha persona para todo. Para todo, Eu, de momento, fago todo eu. O sea, eu ducho-me, fago todo, Todo, sí. Uso crema ou que sei, todo poño eu, todo. Entón non me fai falta nadie. Sei que xa me fixeron todo acoplado a min, Teño, por exemplo, a mampara, todo iso da ducha, e xa non tiña baño, sacamos todo, cambiamos todo. No patio puxeron a plaqueta, para que non tropezara, que era de cemento, para que non resbalara. Xa me puxo o meu pai, o Jesús Díaz, perdón, o meu mamá, deixoume todo feito. E temos todo feito, a man para todo, para min, non? Entón, eu, claro, cando noto, si, por exemplo, frego o suelo, que a fregón, abro ventanas, e ventanas para atrás, para diante, porta para atrás na cociña, ou para atrás, e ando para a cociña, teño a cociña de ferro de cerámica por arriba, e aí xa non é que paso un esparto, frego, limpio todo, e teño vertedero esta man, e teño ali a cociña de butano, teño o forno de eléctrico, pero non usei, por exemplo, se queren eles, teño ali, o meu fillo que vive arriba. Entón, eu, depois fixamos o home, fui para Suiza, fixamos no piso de arriba, xa te contei. Entón, agora, por exemplo, sei, se está seco o suelo, toco así cas mans llamas os dedos, noto se está a humedad. Se a humedad, ou non é, teño o desanificador. Se, por exemplo, teño humedad no cuarto de baño, ao fregaron, que non que frego moi ben, frego moito, apreto moita fregona, entón, sei, digo, bueno, deixar. Se hai frío, non abre a ventana, que abre para atrás, para si para dentro. E non me estorba nada. Podo andar por aí ou polo cuarto de baño. Unha cousa, Carmen, como cambiou, bueno, xa levas 20 anos sin ver absolutamente nada, si cando está o sol moi brillante, si que podes ver aí. Sí. É o único que ves é o reflejo do sol. Ves un pouco de reflejo do Depois sol. sempre noite. Como cambiaron as relacións Con todo o mundo. coa xente, claro, coa xente, a partir dese momento? Todo. Totalmente un cambio Un radical, non? radical. Solamente conozco a xente
Se eu falar xente, xa pola voz, xa conozco a todo mundo. Claro, desarrollastes esa capacidade de poder Exacto. identificar rápidamente a xente A pola súa persona. voz, non? Eu xa acabo, digo, pois ti és fulano de tal, sí, é certo, non sabes? E se, por exemplo, o sinto 3 ou 4 veces, xa noto que é aquela persona. O sonido da persona, non sabes? Pero teño tan fino oído que xa noto. Entonces, sabes todo. Se, por exemplo, tes un fallo en algún sitio, sabes, ti, pois, eu digo ao meu fillo, mira, tal cousa está mal, mírame esta cousa, por exemplo. En cousa, porque eu levo control do miño piso de baixo, que teño 3 habitacións. Sabes cando algo está cambiado, cando algo algo está diferente, non? Xa non me poden poñer nada cambiado no meu sitio. Na 11 xa din, non les cambien nunca as cosas de allá, su sitio. Por exemplo, toma pastilla de tensión, a mala de colesterol, por exemplo. Está no seu sitio, por exemplo, teñemos a panera de pan, e ten que estar sempre na miña man. Claro, tens que xa ter uns sitios Sempre, determinados e ter as pero cousas así, ubicadiñas e non andar exacto, cambiando porque... non, además non molestar a miña nora, porque como traballa, Claro. ela marcha pola mañá e ven a 1 da tarde, 1:30. Entón, dixo, bueno, pois eu fago o meu traballo todo, e tal, pero non lle toco ela non me toca nada nas miñas cousas. A miña roupa, por exemplo, en primeiro conocía os calcetines dos netos. Sabía que eran os del, envolvía, e poñía así, envolvía, taca. E apartabas, e poñía todos encima da mesa da cociña. Cando a miña nora viña, xa ela recollía a roupa. Xa fun facendo pouco a pouco. En primeiro, xa en primeiro. E despois, claro, despois eu xa fun aprendendo a saber cal era a roupa que me gustaba a min, que xa a poñía a miña man, sabes? Por andar sempre molestando a ela, non? Fostes buscando o sistema Sí. para ser o máis autónoma posible, non? Exacto, que me fixera eu o máis posible de non molestar a eles, non? Por exemplo, ainda hoxe, por exemplo, aquela cousa, digo, faime isto que eu non podo facer, por exemplo. E algunha vez te sintistes, non sei, como excluída ou discriminada polo feito de non ter vista? Nunca, jamás, nunca. Sempre tuve xente que me apreciou, Sempre tuvestes ben rodeada. Sempre rodeada de xente, sempre, que me apreciaron sempre, non sei se sabe, porque toda a vida fui amiga de todas as miñas daqui da Vimianza, da plaza, que nacín aquí. Entón sempre fui, estuve na tío, igual, todo o mundo me quería, a miña familia do meu home, que agora non ten máis con a cuñada, que me quedou, e precisamente estes 2 meses de enero e diciembre, morreronme 2 cuñadas, unha cuñada e un cuñado, e agora morri unha abuela do meu neto, habrá unha semana, que ten da muller do meu neto. Claro, nós, que a conocía, que vamos alá, cada 15 días vamos alá. Entón, xa sei por onde vamos e todo, sei máis ou menos, vou dicindo, vamos por tal sitio. Ajá, xa tes aí un GPS mental que xa te orientas orientas ben, exacto. É unha cousa que sempre tuve curiosidade, e, bueno, creo que xa che farían esta pregunta moitísimas veces, pero tes soñas? Tes soños? Que eu nunca soñei como home. Os soños de hoxe en día como son? Con que soñas? Hasta no soño, para decir que che soño moito, non soño, Se soño mira, se soño, por exemplo, que nunca soñei, Nos teus soños ves cousas? O sea, nos teus soños ves... Non ves nada, non ves, por exemplo, se penso unha persona, ves a persona talmente, cos ollos abertos, por exemplo, non? Ajá, Estou así cos ollos abertos, imagíname, non? ajá. Mira, nací a miña pequeniña, a miña bisnetiña, nomás que tocalle, Sí. a cariña tan fituquiña, a cabeciña tan... Sí. Dijo, mira, Dios mío, que tan bonitiña que non poder ver, que pena tiña. Dijo, non sabes? Xa tuve a primeira da miña filla, a da miña neta, Xa. que tamén é unha nena. Tanto esa niña sola fixo en outubro. E o neno outro do meu fillo ten 2 aniños, fomos ao cumpleanos, e precisamente, ainda estaba a abuela esa que morri. Quedou un hito, se morri. Doulle o segundo hito, xa quedou xa. Entón, cousas que che quedan así na memoria. Entón, acórdame desa persona. O sea, que disme que cando ti soñas actualmente, soñas como os soños son como antes, o sea, ves imágenes... Ves imágenes... Soñas con imágenes. Se estás pensando, non sabes? Por exemplo, eu cando soño, o sea, que cando soño, pois imagino, os soños poden ser moi raros, non? Pero a mí o soño, hai un coche e eu, pois, vexo ese coche, podo casi, sabes? Ti ves... E recórdalo. E recórdalo. Ti podes ver cousas durante os teus soños. Tendo soños que recordaron totalmente o que me pasa. Das cousas de antes. De antes, sí. Dixía, Dios mío, porque hasta ahora, Dios me perdone, teño memoria de cousas de antes, pero ainda non quero, non quero pensar nelas, porque sempre che din, ai, te acordas de antes, entón nada. Cal é o teu maior medo? Meu medo? Si, o teu maior medo que tes na tua vida, Carmen, así o medo máis grande que tes. Que non colles a enfermedade que hai tan mala. Iso é o que máis pánico me dá. Que enfermedade? Esa que a dos últimos tempos, non? Esta que hai ahora que está o meu fillo, o meu neto, está cuidando dos maiores.
Ah, vale, refieres ao Alzheimer. Teño. Ese é máis medo que teño, porque eso é unha pena ver unha persona. Mira, a invitada do programa anterior túvenos contando que cuidou do seu abuelo, e o seu abuelo, si, estuvo 10 anos con esa enfermedad que, bueno, é Sí, terrible. é terrible, sí. É terrible. Porque o meu pai tamén tuvo 10 anos, pero tuvo un derrame cerebral e tuvo na silla de rodas, na casa. E mira, Carmen, se puderas pedir, ti imagínate que puderas pedir un deseo, que deseo pedirías? Eu xa pido a Dios, que Dios me dera tan siquiera un reflejo de luz. É o que máis deseo. Que Dios me levantara, me deixara, me levantara o ollo, me vira, non sabes? Porque desde aquela, ainda ves... Tes esperanza? Non creo, non creo, porque xa me dixo, mire, ten que perder de... Pero eu a televisión Sánchez digo, repetí moitas veces a médica, senón non me importa nada deso. Importa que eu puder andar eu sola, non? E digo, bueno, pois eu ando pola casa adiante, para un lado e para outro, levo sí, algún croque levo, Non me acordo cando ia aprender a Carballo, como dixía un señor. Bueno, sinto moito por usted, pero croques a levar uns cuantos. Levastes uns cuantos croques, non? Sí, de sangre nunca, pero sí de croques aquí, sí de chichóns, non? Bueno, que conste que nos vémonos semanalmente nunhas clases de funcións cognitivas, de memoria. A memoria tamén, sí. A verdade é que as cousiñas que facemos, ti falas sempre moi ben, eso é verdade, teño que dicir. Porque, estaba aprendendo a facer os números que nunca facía, e escribir ainda fa un nombre. Sí, escribes no folio. A ver, que a mellor torces un pouquiño esta línea e tal, pero Eso é que non vou dereito, exactamente. Claro. Mira, Carmen, se che parece ben agora, bueno, eu tería moitísimas máis cousas que preguntarche, porque, bueno, ahora mismo tampouco non me veñen á cabeza. Seguro que despois, cando acabemos, estou indo para casa e penso, por que non lle preguntei isto, sabes? Pero bueno, xa che preguntarei, que nos veremos máis veces. Pero esta xente nova que nos acompaña hoxe, que teñen 13, 14 anos, son, como dixemos antes, de segundo da ESO, pois sí que ao mellor teñen algunha pregunta seguro que máis inteligente que as miñas. Sí. Algunha curiosidade que teñades, podedes levantar a man e... Ah, vale, pulsas o reloj que che di a hora, non? Sí. Isto non. Que me dicides? É unha pica. Destes 20 nenos, bueno, 20 mozos, mozas, 20 máis ou menos hai, non? Sí, fíjate, tantos. Que hai. Sí. Alguén ten unha pregunta para Carmen? Que me dicides? Veña, animádevos. Vos, eu contesto ou me prendes? Carmen contesta o que vos querades. Ela leva 20 anos sin ver absolutamente nada. Unha boa pregunta, ao mellor, veña, chivo vos eu a primeira. Eu chivo vos esta, e despois vos pensades na próxima, vale? A primeira, que sería, que consello lle darías a unha persona, imagínate eu, que non queira Dios, nin que lle pasa a ninguén, non? Pero imagínate que mañán, por calquera cousa, pois de repente quedo cego. Sí. Sabes, caes nun pozo, eu imagino, o sea, non poden nin imaginalo, non poden nin imaginalo, pero que consello, despois destes 20 anos de experiencia que tes, que consello me darías a min que quedei cego, que consello me darías? Que nunca perda a esperanza de que podas ver. Que podas ver e que podas valer. Porque eu pensei que non valía nunca para nada, Porque eu traballei toda a vida. E dixo, Dios mío, non vou valer para nada. Pois sí que vales. Sempre te defendes, porque eu defendíme moitísimo, todo. Na miña casa defendeme, pero como se estivera vista. Eu vou ao cuarto de baño fora, que teño fora un cuarto de baño, teño un comedor, e todo no patio, temos todo fora, unha cociña de fora, eu vou tranquilamente. E vou ali, vou a un lado ou a outro, pola casa diante, non? Se vou para carretera, xa vou diferente, xa non vou. Entón xa levo unha persona, xa teño que ir con unha persona. E entón, é unha cousa que nunca pides que Dios che deixe, que nadie lle deseo esta cousa a nadie no mundo nacido, que Dios vos dé luz aos olliños hasta na muerte, Pero bueno, hai que nunca hai que perder a esperanza. Non perder a esperanza e nunca rendirse e non pensar que non vas valer para nada. Porque a vista é un sentido moi importante, é fundamental, pero sabedes, podese vivir, podense facer cousas, que nunca pensei que iba a planchar. Nunca, E plancho tranquilamente. E nunca pensei de que iba a fregar a ferjona, que iba a cambiar a agua a ferjona, botarlle a sabón, botarlle todo, limpar o cuarto de baño, limpar a pileta, limpar a bidé, limpar todo eso. Eu limpo todo eso. Podense facer cousas que non esperas ti. Ante unha adversidade, o ser humano pois é como que se pode rearmar, crece e fai cousas impensables. Exacto, que nunca pensas ti, Dios mío,
Que moitas penso, moitas veces, Dios mío, pois ainda fui capaz de facer isto. E pénsalo. E dice, cousa máis rara, pois fixeno eu. Mira cousa que estou escribindo, que na miña vida escribín. Sí. E estou a rompendo a cabeza, interrompín outro día a cabeza nun papel que tiña un folio que tiña. E dixo, bueno, vou aprendendo os números. Claro. Poñer como un número, porque a memoria teño, e teño sei que fago aquela cousa, teño que facer, a ver se son capaz. E peleei, e fixen os números. Non viste que fixen algún? Sí, claro que sí. Que na miña vida collera bolígrafo, Ujú. nunca collín. E aprendí solamente o nombre sí. Que se poñía o nombre, apellido e todo. Para ir ao banco a cobrar, por exemplo, Pódense aprender novas cousas. moitas Verdad? cousas, moitas cousas, moitas. Vale, Non vamos hai a que dar a perdelas. palabra. Vamos a dar aquí a palabra a esta rapazada, veña. Va. Xa vos dei tempo para pensar nunha pregunta, Por aquí temos unha, a ver, si, di en voz alta, Canto tempo che costou aceptar algo de non ver? Canto tempo se levou a asimilar, a aceptar asimilar. que non vías? Pois levoume, mira, os primeiros anos foron 2 anos. Os primeiros anos. Que collín así como algo de non quería ver nadie. Como se tivera algo de presión, pero eu non quería dela. Entendes? Que me viña xente ver, e dixía eu ao home, estaba un home de vivo, dixía eu, non me deixes vir, non me deixes vir, porque é unha persona que conozco, non quero vela, non quero vela. E sempre me arrepentía. En 2 anos non fui capaz de ver unha persona. Hasta 2 anos salía a porta afora, a calle de carretera. Os 2 anos. Precisamente o día que fui, o meu home me enseñou a andar, que non sabía andar, tardando tempo así, non me tiña de pé, nin sabía andar. Perdín as cervicales, non me daban, non podía mover a cabeza ni nada. Entón eu, Dios mío, collín, o meu home lo a mandar, non? Que foi cando empezaron as pistas, eses que estaban de diante da miña casa. E fui andar ese mismo primeiro día, susto, tropecei nunha cousa que estaba chea de pasar por ali, e caín de rodillas. O sea, que levache 2 anos en salir da casa. Sin 2 anos salir- sin salir da sin casa. salir E da xusto o casa. día que te animas Quen me anima a salir como home, que me dixe, ven, a ir a levo- camiñar un pouquiño por fora, caes e levas un golpe. Non é, pero suerte que non caiu el, que aguantoume e non tropecei no suelo, nomás con a rodilla. O sea, parece que a vida che estaba poñendo a prova, realmente, É como se estuvera, pois agora vas a aprender e vas para jalas. Pois sí, 2 anos non salín a porta. Ni a porta. 2 anos, 2 anos, É que son moitos días de Dios. E dixo, Dios mío, pois, bueno, desde aquela nunca máis caín. Fun como home, todos os días me sacaba menos o día que chovía, nada, que temos que ir xuntos, e que non han paraguas. Entón, tens que ir abrigado do outro lado, tens que levar a chaqueta. Entón, enseñoume a andar todo, mentre pudo, sempre. O que me valiu el, moitísimo. Moitísima, foche de moitísimo, Moitísimo. de moita axuda, non? A pena morrer, hai 13 anos que morri, que tuve na vida verde. Pero, bueno, dentro do que cabe, o meu fillo vale moito. Pero o meu fillo, claro, está traballando, normal, que non ten. Agora sí, agora, Claro, pero ten a súa vida. na súa vida ten, non tuvo máis que 2 fillos, unha filla máis un fillo. E a da súa man farao para axudar. Claro, sempre, exactamente. Moi boa pregunta, vale, moi boa pregunta. Canto tempo leva a asumir 2 anos unha sin salir cousa así? a- Vale. a- Que máis preguntas temos por aí? Compas, a ver, veña. Un par de preguntas máis e xa podedes usar a mesma estrategia que usaron os vosos compañeros de antes, que fixeron un montón de preguntas para non ir a clase. Así tardan máis tempo en ir. Ou tamén podedes usar a estrategia de non dicir nada, entón estou aquí preguntando as cousas en plan, veña, animados. Si, as dúas son moi boas. Que se pudeses volver a ver, que sería o primeiro que farías? Se pudeses volver a ver, moi boa pregunta, que sería o primeiro que farías? Que é o que máis ganas tes? De conocer, por exemplo, de conocer meus bisnetos. Que me dera velos e abrazalos. Abrazos todos os días, pero non sei como son. E de ver a miña neta, nada, que a miña neta criei eu, por exemplo. Fixo 33 anos, o día 17, este mes, o 27, antonte, non? O sea, 28, susto. O sea, 29, si. O sea, 29, o 27. Fixo 33 anos, a miña neta. De vela, porque había moitos anos na vía, hai 20. A miña neta daquela, a miña pobriña, era unha rapaza, daquela. E agora ten 33. O sea, que o primeiro que farías sería ir ali onde estuvera a tua bisneta, os teus bisnetos, bisnetos que- e colleros, darlle un achuchón, e ver como son, A ver como son, e ver o meu neto, que sei como é, o meu neto, a miña neta, porque os ves, que son grandes, non? emocionaríaste bastante, non? Ai, sí. Ver a cara deles, Dios mío, que tanto luchei con eles. Que darías por iso? Daría todo canto teño, mira, Dios mío, non sei que daría. Daría todo que tuvera, xa non sei que daría. Porque non nos ves o meu Jesús, o meu neto, ten agora 36. Sí. E dixo, Dios mío, da tua edad. E dimo el, abuela, da miña edad, quedaste así. Quedaste diabética, claro.
el cuídase moitísimo o medo, non sabes? Que os genes poden ser, pero xa non tira os meus genes, el. E a miña neta xa tira algo máis os genes meus, de circulación un poquinho. Mas ben, que está xa niña como un reloj, que está traballando no aeropuerto da Coruña, de maravilla, da azafata do puerto. Así que ver aos teus seres queridos Os meus sería seres, a ilusión máis grande. a ilusión. Non me importan os cartos, me enfren eso, sí. A ilusión máis grande ver os meus. Boísima pregunta tamén, Veña, outra máis, unha preguntiña máis, nesta línea das compañeras que fixeron dúas preguntas Sí. estupendas. Sí, sí, que sí. Veña, algunha curiosidade que teñades? Eu sei que todos e todas estás pensando en cousas boas, pero non vos atrevedes a... Dicide, se despois non estades contentas ou contentos co resultado, cortámolo. Sí. Que foi no primeiro que pensaches cando non podías, cando che dixeron que non podías volver a ver? Pois en ese momento, xa nas tiña como todas comigo. Non sei se morrer, se vivir. Porque pensei que non iba a valer para nada. E se eu non vou valer para nada, jamás. Non creo que faga o traballo que traballei toda a vida e que non sei capaz de traballar. Pero gracias a Dios puse a idea e dixen, pois sí, teño que empezar a traballar. Teño que empezar a... Fui cando empecé a ir a 11. Empecé o traballo primeiro que fui a 11. Viñeronme enseñar a andar por... Primeiro fui a andar a Carballo. En Carballo que era 11, que agora está na Coruña. Cambiaron para lá. O día de Santa Lucía, que é de Santa Lucía, vou sempre a comer alá con eles, por a 11. Entón, despois, colleron e dixeron foron para lá, para a Coruña. Entón, eu dixen a que viña a enseñar a andar, mas veo unha psicóloga, e dixeme, mire, mellor é andar por aquí, pois sí, é mellor andar por aquí. E levaron a andar, eu iba adiante, co bastón, que teño bastón da 11, que tocache de un lado para outro, pero eu non podía salir, había un indicador camariñas, por exemplo, na plaza. Iso fiz a primeiros días que empecé, Dali a nada pouco tempo, xa empecé, dali un mes. En marzo xa estaba andando por aí, andaba por aí, porque fui o 17 de febrero. Entón, dixen, bueno, pois eu que penso que se me poño, que vou facer o traballo todo que facía antes. E púseme, sigo facendo, e fago todo. E cada vez aumento máis facendo. E coloco a roupa nos caixóns, doblo, e no armario, e coloco nas perchas, e coloco todo. Todo fago. Carmen, é que se é así por moito tempo, e nós que o vexamos tamén, é que nunca nada lle pase, que nunca nada lle pase. Ojalá que non. Jamás. Estamos moi agradecidos porque compartiras con nós este momento, esta oriña na que falamos largo e tendido nunca hai que perder a esperanza, sobre isto. Non perder a esperanza. Ímonos quedar con ese mensaje tan bonito, e que... Sempre con idea de que vas a valer, porque eu pensaba morrer, non quero morrer, non. Quero traballar, quero facer, se aprendo. Viñeron máis da 11, tan pronto fun ali a apuntarme, xa viñeron. Xa me dixeron os médicos, vaya usted a 11, que lle van a valer. Que non colla usted depresión, ni eso. Así fui. Luego a psicóloga, tuve uns cuantos días comigo a psicóloga. Esa acompañante, se non ela non salía ni pola porta para fora. Carmen, algo máis, xa nos imos despedir, porque, bueno, o tempo apremia, pero hai algo máis que che gustaría dicir antes de despedirnos, algo importante que consideres que non se dixo aínda, que queiras comentar con nós, algo que queiras dicir? Que dicir? Sí, o que ti, se hai algo que te apetecería comentar aquí a estes rapaces novos que están aquí con nós hoxe. Pois que me quedaría no tinteiro, como dicen os rapaces. Seguro que nos quedan moitas cousas, porque bueno, podríamos estar horas e horas. Moitísimas, sí. Pero nese mensaje que dixestes antes é moi bonito, como dixestes exactamente que Dios lle dé a luz a todo o mundo. A todo o mundo, sí, que nunca perde nadie a vista. Mira, non é moi ben perder ninguna peça de corpo, pero a vista, que Dios as dé a todo o mundo, que nunca nadie a perde. Pois a tristeza máis grande que penso que é máis grande. É máis grande, porque aunque sea sin unha perna ainda andas, que non é riqueza tampouco, pero sin os ollos. Sin ollos non ves nada, é que non sabes ni o que faz. Pois moitísimas gracias, Carmen, de verdade, de todo o corazón. Hai que tirar para diante, nunca tirar para atrás. Pois xa nos imos despedir. Gracias tamén a toda a xente que nos está oindo, que nos está vendo. Que Dios os dé moita suerte, que nunca nada chega desde isto, que nunca nada. Que seades felices en toda a vosa vida. Que seades máis felices que a min, que eu fui feliz, gracias a Dios. Pois eso. Pero agora, peor. Eso, felicidade e luz para todo o mundo, e xa sabedes, seguide ben. Que Dios vos deixa a vista, que é o principal. Que Dios
que deixa a vista que é o A principal. vista e o resto dos É o sentidos resto dos tamén. sentidiños, é a cabeciña que é o mellor. É doar, se sodes novos, sempre nunca vos fiar nos homens, ir sempre con cuidado. Ese é o principal. Porque os homens son moi, eu xa non tengo máis co meu, cuidado, xa non tengo máis con home. Meu que nunca outro conocín, graças a Dios. Pero si, fui moi feliz con ele. Consello aí de última hora que estábamos aí... Que foi moi bo para mí, eu tamén fui para ele. Cuideino tamén como se fora aquí de adelante, moi ben. E gracias a Dios, hasta que duroume comigo, acompañándome hasta os 13 anos, que hai que morrer. Sempre, axudoume moito, que fui a persona que máis me axudou, porque meus non estaba na casa. Agora estou sola, pero eu distraimo sola. A radio, encendo a radio todo o día, o que máis me oigo é a Radio Voz, porque é onde máis hai, que hai música e todo. E me gusta a música, que bailei moito nesta vida. Bailei moito, que non mo sí. Nós disfrutamos moito da vida, Agora sí, que despois de que perdi a vista, nada. Nada, non... Bueno, escuitas música, Sí, eu paso ben, as sí, tuas tareas, sí. vas pasear, os lunes ves a memoria sempre. Sí, para Oye, min, esa hora que estou na memoria, para min, aunque non faga moito, veño encantado da vida. claro que fas Pero que un montón. pero que me sale algo do corpo. Bueno, sí, Carmen, ahora sí que saímos despedirnos, Sí, vale? sí, sí. Así que nada, ahora directamente falo á cámara para despedirnos da xente que nos está vendo, porque isto estámoslo grabando todo. Anda. Entón, pois, claro, a xente vai nos ver e vai nos escoitar tamén. Claro, non fai falta moito tempo para falar todo. En internet, sabes, con todo isto Sí, sí, xa sei, xa. de YouTube e todo eso. Sí, eu sei por meus, teño Exacto. tamén todo iso. Seguro que van ver isto, un saludo. Se queres mandar un saludo a... Ai, mande. Sí, Sí, que, ¿no? que vin con todo cariño a falar contigo, porque xa te conozco. Sí. E ser así, ainda che quero máis por ser Sergio, e ser, Dios mío, compañeiro da memoria. Claro. Estou moi contenta por aprender, o pouquinho que aprendí agora, cando facía as cuentas, que me decías preguntando de memoria. Sí, sí, E sí, che dicindo moitas cuentas que xa non podían olvidar, pero ainda me acordo moitas, Pasámolo ben aí esa É unha horiña maravilla, dos luns, é unha verdad? maravilla, sí, sí. Bueno, Estou moi pois, contenta, moi contenta. Pois, sin máis, ahora sí que dicimos ata logo, ata o próximo programa, e xa sabedes sempre, como nos despedimos neste 8 miradas, seguide ben, coa mente lúcida, o corazón palpitante e a alma libre. Gracias, Carmen.